Bueno, boa tarde a todos e a todas. Imos a dar comezo á sesión ordinaria do Pleno correspondente hoxe 24 de abril de 2025. O primeiro punto é a aprobación se procede do borrador da acta anterior, que foi a do 27 a sesión ordinaria do 27 de marzo de 2025. Se non hai ningún comentario, dámola por aprobada por unanimidade. Grazas. Segundo punto, da acción de conta das resolucións da alcaldía segundo expediente que se acha na sesión, a cal tiveron acceso todos os grupos. Grazas. E terceiro punto, a aprobación se procede da conta xeral, Aprobar a conta xeral do exercicio 2024, remitir a conta xeral aprobada a fiscalización do Tribunal de Contas e Consello de Contas de Galicia, tal e como establece o artículo 212 do texto refundido da Lei Regular de Haciendas Locales e a Lei de Estabilidade Orzamentaria e Sustentabilidade Financiera. Grazas, señor secretario. Abrimos unha quenda para os grupos. Non sei se queren intervir. BNG. A ver, boa tarde a todos compañeiros que nos poden estar seguindo. Bueno, non tiñamos pensado falar neste punto porque foi un punto que como veu nas comisións do mes pasado, pois non veu a pleno. Entonces, gustaríanos saber por qué, porque non veu, e que nos explicaran un pouco, porque xa sabemos, eu agora estuve comentando co señor secretario e dice que un pouco en que se invertiu o orzamento do ano pasado, bueno, que dan o seu visto bo, entonces, bueno, supoño que esos documentos tamén nos teremos acceso, que pasa que claro, entonces se nos poden explicar así un poquinho máis, sobre todo para a miña compañeira que tamén, como acaba de chegar, ainda non. Vale, agradecemos esta explicación, grazas. Sí, o documento teñen acceso a toda a documentación do expediente, tanto os informes de Secretaría de Intervención como a propia conta xeral, eso está a súa disposición. A razón de que fose a comisión e que despois non viñera ao pleno inmediatamente seguinte é que é o procedemento para aprobar a conta xeral, porque ten que pasar un período de exposición pública. Dictamina a comisión, pasa un período de exposición pública e despois aproba o pleno. Entón sempre é así, hai unha comisión, nese pleno inmediatamente seguinte non vai porque está no período de exposición pública e vai ao pleno seguinte, vale, pero é o propio procedimento que marca a lei para a aprobación da conta xeral, vale, e despois nada, o contido do documento xa digo, calquera dúbida que teñan falan con intervención ou secretaría que yo aclaran todo sin ningún problema, vale, grazas. Ben, o popular falamos contable do Concello e incidir o que dice o alcalde, que está a vosa disposición as dependencias en a mão do señor interventor. Moi ben, pois imos pasar logo a votación. Pasamos a votación, votos a favor da conta xeral, 7 votos a favor, votos en contra, non hai abstencións, 5 abstencións, queda polo tanto aprobada. Pasamos ao seguinte punto, punto cuarto, que é a aprobación se procede do proxecto básico de execución do pabillón municipal ao Consello. A Comisión Especial de Contas, en sesión de 21 de abril de 2025, adoptou o seguinte dictamen. Aprobar el proyecto básico de ejecución de ampliación y reforma de la planta baja del Centro Deportivo Municipal o Consello, redactado por el arquitecto Marcos Domínguez de Diego. Sometida a votación, obtense o seguinte resultado: votos aprobado el PP, resérvanse para o Pleno BNG, PSOE e Ribeiro en Común. Moitas grazas, señor secretario. Quendas para os grupos, BNG. Xa perder a costumbre de ser a primeira. Bueno, a ver, isto é un punto importante que ven ao pleno. É un proxecto importante tamén para o Concello e por a nosa parte oxalá viñeran moitos proxectos aos plenos como este, oxalá puidéramos aprobar todos os meses algún proxecto así. É un proxecto importante tamén dun calado de inversión moi importante. Por eso, algunhas dúbidas que se nos plantexan ou que plantexaron, que foi a miña compañeira que non plantexou en comisións, pois igual poden parecer así un pouco superfluas ou de decir, din isto por decir, pero precisamente porque é unha obra de moita envergadura na que se van invertir moitos cartos, na cal se van invertir moitos cartos, como acabo de decir, na cal a Diputación
Diputación e a Xunta van colaborar xunto co Concello, pois precisamente por esa inversión que se fai tan grande de cartos, pois a nos gustaría que as cousas pois quedaran ben feitas e se fixeran como ten que facerse. Cando mencionamos que por parte do BNG se mencionou xa en varias ocasións que estamos en zona inundable, non o decimos cunha intención alarmista nin catastrofista, evidentemente, porque sabemos que moitas das infraestructuras que temos pois están construídas e foron construídas dese xeito. Temos o ambulatorio, temos a piscina, temos o campo de fútbol e tamén temos o pabillón. Entón, cando decimos isto, o que digo, non o facemos en plan de decir, madre mía, que nos vai vir unha riada e nos vai levar o pabillón por diante, pero sí que hai que ser conscientes de que existe ese risco. E cando pasan as cousas, despois é cando se botan as mãos á cabeza. E o que digo, como é unha obra de moitos cartos, pois nos gustaría que non pasara, evidentemente. Por outra banda, se nos presentou o proxecto e agora se nos dice que eses permisos que pensamos que facían falta de confederación ou sectoriais ou tal, pois que realmente co informe que fixo o secretario, polo que eu entendín, e aténdose a que vai ser entendido como unha reforma ou unha obra sin aumento de volúmenes nin outras cousas, pois que non necesita pois o mellor duns permisos máis importantes ou máis do que significaría pois un aumento ou vamos, que vai ser considerada como unha reforma interior da parte de abaixo, bueno, interior pero integral, porque vai a ser unha reforma bastante importante. Entonces, bueno, pois o BNG neste sentido non se vai opor a que se faga ese proxecto, esa execución, pero co agravante de que ten a zona onde está e de que tamén outro día comentamos, creo de que vai ser tamén cando se faga a obra que vai ser, pois, bueno, para os usuarios, vai a ser uns días que vai estar pechados ou que van ter que contemplarse novas ubicacións e que sí que nos gustaría que estuvieran contempladas certas medidas que se poidan contemplar para, en caso de que haxe unha riada ou de que inundacións, pois reducir os riscos que poida haber nesa obra grande que se vai facer. De momento, nada máis, grazas. Se vos parece, damos ya ahora a palabra a Ribeiro en Común. Brais, estamos no punto 4. Sí, o escoitar a Maite xa me imaginei. Grazas, boa tarde, desculpar a tardanza e agradecer que esperades un pouco para polo menos chegar ao punto 4. A nosa opinión, ou polo menos a posición do noso grupo, é un pouco a que xa dixemos e avanzamos en comisións. O repasar o proxecto, bueno, mellor dito, o documento, porque evidentemente o documento que está ben, pero pola súa extensión, detalle e parámetros que abarca, non se debería chamar proxecto, por menos non os proxectos que eu acostumo a ver, non chega nin a proxecto técnico nin a anteproxecto, porque ten pouco detalle, porque, bueno, calquera que o vira de solo con ver a súa extensión xa o di todo. En todo caso, é suficiente para saber, desde a nosa opinión, que unha inversión, creo que isto vamos a coincidir todos os grupos da oposición, é unha inversión moi grande para unha infraestructura que está prácticamente fora de ordenamento pola súa proximidade ao río. Isto unha. Dúas, é unha inversión que eu creo que as infraestructuras de Ribadavia hai moitas que merecen esa ou máis atención e non se fai. E creo que é un desembolso moi grande para certas cuestións dun pabellón que quizás con 100.000 ou 200.000 euros se facía algo semellante, se aforraba moito máis e evidentemente non só o Concello, sino o diñeiro público que se vai a poñer aí. Por lo tanto, está ben que se arregle unha parte da infraestructura municipal, pero desde o noso punto de vista é un derroche absoluto para as arcas públicas o que aí se vai facer. E tampouco vai a resolver
o problema da infraestructura, da principal infraestructura deportiva, non? É dicir, a nova pista que se fixo fai un ano creo que era fundamental, porque evidentemente porque resolveu moito e evidentemente era algo moi demandado. Isto non se lle parece e sin embargo se vai a meter se vai a invertir moito máis diñeiro público. Eu insisto, creo que con moito menos cando acabe a obra o verán todos os usuarios, os veciños, todos os grupos, creo que con moito menos se podría facer algo semellante. Isto por un lado, e por outro, insisto, sei que hai avales xurídicos, hai avales que o van a defender a priori, pero está collido con pinzas tamén a cuestión xurídica da intervención. Entonces, bueno, que teña que vir a pleno porque supera o 10% do orzamento total dos veciños, con todos os problemas que hai en riba da mesa, con todos os problemas que ten Ribadavia en riba da mesa. Creo que non é xusto e creo que tampouco vai a ser unha obra agradecida para a veciñanza. Desde o meu punto de vista, evidentemente, esta última percepción é subxectiva, pero desde logo creo que vai a ser compartida por máis xente. Por lo tanto, nos, desde logo, non vamos a poder votar a favor de algo que creemos que debería destinarse ese diñeiro a outras cousas máis urxentes e esperemos que cando digo urxentes non sean inmediatas, como parece que aquí a cuestión da agua, por exemplo, da rede, que falaremos despois dela, que hai dúas mocións ao respecto. Creo que sigue sendo o problema fundamental que ten o noso municipio pendente de resolución. O que fixemos o anterior goberno é unha medida moi provisional para sair dunha emerxencia e agardemos que non volva a haber unha sequía semellante e que o sistema e a rede volva a colapsar. Pero a medio prazo o goberno, sea quen sea, debería estar preocupándose bastante máis destas cuestións, non? E haberá tempo non só neste pleno, sino en outras, de abordar outras infraestructuras que son necesarias e que semella que o goberno actual ou non lle interesa ou non ten capacidade para nin tan siquiera abordalas. Evidentemente, nós sabemos o que gobernar, non lle vamos a pedir a un goberno, sería demagoxia exixirlle que en 2 anos resolvan os principais problemas de Ribadavia, pero eu creo que hai que empezar a abordalos. E creo que aí seguramente o goberno, se quixera abordalos, seguramente non vai a pasar como hoxe, tería unanimidade de todos os grupos da oposición. Entonces, bueno, eu creo que é unha exigencia que os que nos toca estar en oposición deberemos manter o que quede de legislatura. Sen máis, moitas gracias. Moitas grazas, que anda para o Grupo Socialista. Bueno, primeiro, con este tema, unha pregunta que é por descoñecemento. Eu creo que sí que ten que ser, pero que me terá que responder en todo caso o secretario para ter clara unha cuestión previa, que é, eu entendo ou entendemos que, ou preguntamos, mellor dito, si este proxecto ao vir a pleno por superar o 10% do orzamento total do Concello, ten que estar a exposición pública ou non? Pregunto, previamente ou posteriormente. Vale. Bueno, pois aí é onde reside a trampa. E me explico. Reside a trampa do seguinte: o decía Brais, e é así. Calquera que se pare a mirar este documento que nos enviáchedes, igual que lle pudechedes enviar a outra administración, bueno, o nombre indica, pero é un proxecto básico, pero un proxecto básico donde non hai nin medicións de obras, nin siquiera hai ningún tipo de cuestión relacionada ca propia obra que se vai executar. É unha cousa moi por encima, falando de metros, dos metros útiles que ten o pabellón na parte superior,
o que se vai a facer con 5 ou 6 fotografías indicando máis ou menos as estancias onde se vai actuar, pero en ningún momento, o decía Brais, e calquera que vexe ese documento, se dá conta de que non é un proxecto. Non é un proxecto. Non é un proxecto propiamente dito para entregar, non sei se a outra administración, neste caso, ou a administración que ten que dar ese permiso, ahora falaremos deso, se se lle entregou así, porque se se lle entregou así ou se se lle falou así, se está facendo trampa. Entonces, como decía Maite, empezando por o principio, en eso estamos de acordo, os proxectos que son importantes, pois evidentemente hai que abordalos e hai que celebralos sempre cando se fagan ben. O que non pode ocurrir é que unha cuestión que excede dese 10% pois se vai a cometer dunha maneira que para min, dende logo, presenta moitas dúbidas, tanto desde o punto de vista do informe técnico favorable, como estades a decir, como desde o punto de vista do informe económico, que tamén se ten que coller con pinzas, e logo tamén me referirei a ele. Entonces, claro, o que non pode valer é, e xa o teño dito outras veces, é que os que estuveron aquí durante moito tempo para executar obras de un calado inferior ou incluso superior, tuveran que pasar todos os trámites habidos por haber por medo a calquer tipo de denuncia do Partido Popular, e eso tamén me referirei. O por qué? Porque decimos isto e ahora pretender que os demais grupos veñamos aquí e fagamos de palmeros de unhos señores que intentan engañar a veciñanza. E intentan engañar dicindo que é unha obra boa. Sí, por suposto, pero é unha obra mellor, como decía Brais, que facer o saneamento e o abastecemento e a nova captación que algúns lle supuxo un problema moi grande e que vostedes decían que era unha prioridade. Pois non. Hai algunha intención de facer eso? Non. Entonces, xa dixemos no seu momento e debatimos. É unha subvención trampa, donde ainda encima hai que poñer uns recursos que son moi importantes. E claro, decir, non, é que a Diputación vai aportar unha gran parte, por suposto, pero os cartos salen do peto de todos os sitios. Como decía outro día, de todos os ciudadanos, como decía outro día o Partido Popular, que lle decía ao goberno, non, é que nosotros somos os que xestionamos os cartos que lle dá o Estado, pero os cartos salen dos veciños. Claro, salen dos veciños sempre, pero hai unha cuestión, despois hai que ver a prioridade para que se destinan e como se destinan. Entonces, eso é o que fai un goberno, destinalos a unha cousa e destinalos a outra. Eu non digo con eso que este mal, o que digo é que non se pode facer trampas. E agora vamos ás trampas. Como decía antes, primeira trampa, calquera que vexe ese proxecto, bueno, é un proxecto que podría valer para, non sei, para facer unhas escaleiras aí na entrada da Plaza Maior. Porque non se refire en ningún momento a nada. É máis, estamos falando do que nos chegou aos demais, non o que teñan vostedes, claro, porque se eles teñen outro que non nos lo envían, pois, bueno, non, digo porque como... Non, sí, pero nos pedímolo e a nos chegou o que nos chegou, vale? Bueno, pois se non o sabes, como alcalde, telo que saber, porque se vimos aquí a debatir unha cousa que eu pido, ademais, explícitamente por algo, e me chega iso, pois é o que é. Entón, a nos enviaron o que se nos enviou. Entonces, eso non é un documento técnico que podamos nos decir, pois, oye, temos razón ou non temos razón, ou somos aquí os que vimos a entorpecer todo. En primeiro lugar, non podemos entorpecer porque non temos os votos para ello. Pero, ollo, que non teñamos votos non quere decir que non podamos tomar medidas ao respecto de certas cousas que se aproban. Xa o teño dito outras veces. Porque aquí, home, tomaduras de pelo as mínimas. Entonces, empezando por o proxecto que se opuxen en cuestión. Nós non coñecemos, evidentemente, ao que se refire logo, que direi unha cousa, que dixo outro día o concelleiro de Facenda.
Dice, no, es que hai un informe favorable del secretario. No, ollo. O secretario que fai, leendo ese informe, que pone informe de secretaría, o que fai, neste caso Fran, con bo criterio, é referirse ao que o propio técnico que fai o proxecto apunta. Claro, evidentemente, pero Fran non dice que eso sea palabra de Dios, dice que o dice o técnico que fai o proxecto. Eso é o que hai que explicar, porque se non tergiversamos as cousas, e ao tergiversalas metemos, xa teño dito, os funcionarios en problemas que non son deles, e polo tanto estamos engañando tamén. Ese señor, o que fai o proxecto, que vai a decir? Vai a decir que o proxecto non se pode executar? Un proxecto que é unha barbaridade de cartos? Pois non. Dice unha cousa, e a contraria. E se non, lean o que... Podo leerlo aquí, porque o teño anotado. O que dice. Está en zona de flujo preferente, este pabellón. E, polo tanto, en zona de flujo preferente, eso de que non hai que facer comunicación previa, non é certo. Non é certo. No, pero eso se dixo en comisións, aquí, Vale, usted dice que non, pero entón veña ás comisións. Porque entonces temos un problema de comunicación. En fluxo preferente ten que haber comunicación previa. Para ben ou para mal, ten que informarse sobre ese proxecto. Para decir se hai ou non hai. Non vale aquí decir, no, es que como ya nos dijeron que non había que tal, con la comunicación previa sola vale. Mentira. Mentira. Entonces, eso foi o que a nós se nos informou. Entonces, agora sei que vai vir o alcalde e vai vir quedando de bueno e diciendo lo contrario a lo que se dice en comisións. Entonces, temos un problema. Se chegamos aquí ás comisións, decimos unha cousa e despois no pleno decimos outra, apaga, vámonos, ou non vimos a unha cousa ou non vimos a outra. Sí, no, é que o vivimos todos aquí, o vivimos todos, o que se explicou. Home, non sei, ou eu últimamente xa non sei, ou perdo, ou se explicou así. Ademais, por eso pedín eu, dixen, necesitamos a información desta cuestión porque a min non me queda claro. Entonces, como non me queda claro, ao lelo, menos claro queda. E calquera que lea eso, e calquera que lea ese informe, se dará conta que dice unha cousa e a contraria. Vale, dice, pode ser así, pero pode ser de outra maneira. Entonces, estamos aprobando algo que, ao mellor, non está, como se decía, cos informes favorables desta casa que xa dixo o secretario que é como se entiende desde o propio Concello. Se dixo así, Miguel, non me digas que non porque o dixeches así. El Concello entiende que é así, como lo dice el secretario. Eso non lo dixeches a nós. Entonces, eu che dixen que non era así. E Brais, e máis, que outra cousa non terei cada día menos, pero memoria así, dixo nesas comisións, dixo, hombre, pero a administración a que hai que dirigirse tendrá que decir algo, digo eu, o dixo tamén. E hubo el mutis por respuesta. Entonces, obras importantes, sí, obras que están en zona inundable. Pois mira, vou vos poñer un exemplo. Despois aquí sei que hai diversas opinións ao respecto, pero o Partido Popular, o mesmo Partido Popular, con outra gran infraestructura que hai, fixo unha cousa e a contraria. Explícome. A nós, como goberno, se nos pediu, que o teño explicado, que o ambulatorio, yo decía ora Maite, que o ambulatorio tiña que ir para outro sitio, o Concello gastou cartos, tempo, fixo aquí un montón de trámites urbanísticos para dotalo noutro lugar, a propia Xunta así o pediu, fixo un informe técnico dicindo que esa edificación está en zona inundable. Cuidado, aínda non era nin siquiera, supoño que de flujo preferente, porque eso cambiou. E o que decía Maite ahora, oiga, e se volve a inundarse, volvemos a decir que a inversión que se fixe aí é boa. Non podemos decir que é boa. Foi un parche de 500, 600 mil euros nunha cuestión que a mellor hai que facer noutro sitio. Xa sei que hai diferentes opinións ao respecto, por a ubicación.
pero é que a ubicación non quere decir que este ubicado nunha zona que legalmente se poida facer. Eso é así, por eso digo eu que as cousas hai que facelas como corresponden ao que a lei marca, porque senón nos podemos topar con unha cousa, que só fixemos, e o alcalde o sabe. Home, metemos planes dos camiños rurais que despois non puderon executarse. Estaban licitados, e se teñan que executar, e houbo que devolver os cartos. Entonces, aquí o gran problema é, desde o noso punto de vista, obra importante, sí, excesivamente financiada ou excesivamente cara, tamén, porque máis de 800.000 euros aí, home, por favor, mire hasta que punto é excesivamente financiada que vostedes mesmos, e o dixo vostede, senón agora ao mellor dice outra cousa, dicen que na propia licitación que quiten, no propio concurso que quiten, que van a pedir como melloras, cousa que tamén ao mellor xa veremos se é dubidosa ou non, pois que van a meter a maquinaria e todo o demais, que é o que tiña que levar un proxecto desta envergadura. Entonces, hasta que punto tiñamos razón cando vostedes mesmos se dan conta que ahora teñen que meter como mellora? Entonces, tan equivocados non estábamos en que é excesivo ese financiamento. Entonces, esa é outra pata do tema, pero é que a peor de todas para o Concello e a que máis nos preocupa é a seguinte: aprobamos isto, quitamos a licitación cos plazos que vostede mesmo dixo, porque tamén nos ten que ahora decir se os plazos de fai 4 meses son 4 xaneiro, sí, se os de fai 4 meses a urgencia que vostede dixo aquí, vostede dixo, había urgencia de presentalo antes de que acabara o ano, porque nós lle recriminamos, evidentemente, que o fixeran das reformas que o fixeron, a urgencia de presentalo era que esta subvención ten uns plazos, ten 6 meses de execución e, polo que eu sei, ou polo que sabemos, ten que estar executada en novembro, parece ser. Bueno, pois eu lle digo, primeira cuestión, cos plazos para que os plazos se teñan que cumplir. Cos permisos, sea para ben ou para mal, en regla, non chegamos a novembro. Non chegamos a novembro. En todo caso, de chegar, e se chegamos sin os permisos, e o Concello ten que devolver os cartos, que facemos? Explíqueme vostede a min. Claro, porque a mí non me parece de recibo, porque non vale decir vamos devolver a parte do Concello 140.000 euros. Non, se executa unha obra de 800.000 euros, a ver quen ten un problema grave, porque, dende logo, a Xunta de Galicia non se vai facer responsable do que teña que facer o Concello, que é ter os permisos en regla, ter a documentación en regla, ter a licitación ben feita. Eso non o vai a facer a Xunta. A Xunta lle deu os cartos, lle dixo aí los tienen e ahora búsquense la vida. Entonces, se hai todos eses problemas que a nós nos crean dúbidas máis que razonables, é un problema, pode ser un problema para o Concello. Fai 2 meses, creo que xa foi, pedimos que veña o técnico tal como o pedimos nós, o Grupo Socialista e os grupos da oposición secundaron o tema, que veña ese técnico tan bo que teñen vostedes que fixo ese proxecto, e por un proxecto tan importante, que veña que nos lo explique aquí aos grupos, que nos diga si isto é así, si é de outra maneira, si realmente ao mellor estamos nós errados, e vostedes non o fixeron. Entonces, eu non entendo estas ganas de, a veces, de verdad, de buscar problemáticas absurdas, porque se nós temos dúbidas máis que razonables, vostedes non as teñen que resolver. E con isto, xa rematamos, con isto non decimos, volvo a decir, que a obra non se faga, non sea importante. Hai outras moito máis importantes, dende logo, deses importes, sí, pero se pode facer, evidentemente, pero se hai dúbidas, habrá que aclaralas, e non poñer a nadie aos pés dos cabalos.
unha última cousa. Se isto é así, e se hai dudas máis que razonables, sabemos, mañá cando vai a parte económica vai a Diputación. Hai que dicilo claramente, aquí nunca nadie se puxo exquisito porque ten que pasar un mes para que ese, non sei se un mes ou 15 días ao ser unha modificación, agora non o recordo, pero sean 15 ou sea un mes, nadie se vai poñer exquisito aquí de exigirlle ao goberno que espere ese tempo para que haxe os cartos. Non se trata de entorpecer, pero o que si decimos é estas outras dúbidas que se aclaren, porque senón volvemos ao que nos preocupa, que é vamos a ter un problema, algo decía o interventor no seu informe, vamos a ter un problema se iso é así. Pois sí, entonces é un pouco unha chapuza de convenio. E usted non o pode decir, pero sabe que é verdad. Entonces, se a Xunta fai chapuzas de convenios porque quere favorecer aos partidos que están gobernando nos seus concellos, pois me parece ben, pero polo menos que as faga ben, porque senón nos atopamos con estas cousas que, dende logo, están fora de lugar. E remato con unha cousa, xa digo, estará a disposición nosa o proxecto, pero o que non se nos mandou, despois yo enseño, porque como eu non sei, claro, eu non falei con Maite nem falei con Brais, aseguro yo, pero se é o mesmo que nos mandaron a nós, dende logo, é de andar por casa, Moi ben, moitas grazas, que anda para o Grupo Popular. Sí, gracias. Bueno, moi brevemente, porque creo que xa este tema está máis que tratado en comisións, e eu simplemente un par de aclaracións. Eu podo entender que, bueno, feito, a min tamén me parece, decir unha barbaridade, 1 millón de euros, hoxe en día decir 1 millón de euros pareceme a min unha barbaridade, pero realmente temos que nos dar conta que hoxe en día facer unha obra dá medo, é dicir, a min tamén me sorprende, pero realmente é o precio a que ahora mismo está a obra e sobre todo a obra pública, non? Que todos sabemos o que é a execución material e o resto que vai por encima. Eso por unha parte. Despois, decíase que hai cousas máis prioritarias e por si estamos de acordo, ou máis ou polo menos igual, pero a veces, vos que estuvestes gobernando sabedes que a veces hai a línea de axudas que puntúan máis unhas actividades nunhas determinadas instalacións que outras, e esta en concreto puntuaba as instalacións deportivas moi por encima de outras instalacións. Por eso nos decidimos optar por esta opción de a remodelación do pabellón, porque habendo outras prioritarias, para nós tamén era prioritario dar un servicio de calidade para as máis de 1000 usuarios, creo que tiña dito Javi, corrígeme Xavi se me equivoco, os usuarios que ten o pabellón, de máis de 1000 usuarios que ten ese pabellón. Entendemos que a pista, pois que obviamente foi unha mellora moi boa para os equipos profesionais, pero os usuarios, digamos, de amateurs, pois as instalacións, todos si conocedes, por exemplo, a pista de spinning, as bicis, pois a verdad que, e tanto onde se fan as actividades dirixidas, pois está un pouco obsoleta, por non dicir demasiado. Entonces, obviamente, para nós é unha obra da que nos estamos contentos, que nos asusta 1 millón de euros tamén, claro, pero obviamente hoxe en día se queres facer algo teste que barallar neses números. Respecto ás dúbidas eu o que vin sí que ten medicións, pero sí que é certo que non sei ao mellor se a vos os enviaron un pequeno, ao mellor unha memoria ou algo que se enviou por non ocupar tanto, pero que si os cálculos son como todo números, o sea, son como todo letras, non ven como veñen ao mellor os presupuestos normalmente, que veñen números as columnas a un lado, que ao mellor non se ve, pero no resumen vese memoria e mediciones e presupuestos detallados. Pero bueno, se é así, pois que yo teño a súa disposición e se envía cando sea necesario. Despois, por os permisos de confederación, eu creo que tamén se xa lle explicaron en comisións informativas que o ano pasado, se non recordo mal, a partir de 2023, precisamente porque todos sabemos o latoso, porque se dilatan no tempo os permisos de confederación, aquí en Ribadavia, non sei se por suerte ou por desgracia, pero temos ríos, temos regatos, temos casi a moita parte da superficie do noso concello está afectado por confederación hidrográfica, e todos sabemos que como te teñas que ir a unha autorización podía ser de 3 a 6 meses como mínimo.
ou máis, exactamente, pois o ano... Sí, pero quer dicir que precisamente para axilizar pois obras que non afectaban, como dixo Maite, a volumen, a estrutura, a actividades, teño aquí obras de reparación ou mantenimiento de instalaciones, equipamientos ou edificaciones sin cambios de estrutura, volumen, altura, superficie ou uso. Obviamente, os técnicos deste Concello e tanto, bueno, todos os técnicos nos dixeron que este podía ser o camiño. Parece que vostedes están deseando que non sea así, pero bueno, nosos camiños que nos dixeron os técnicos que deseamos seguir somos os que estamos seguindo e hasta ahora ninguén nos dixo o contrario. Entonces, por aí, pois, deso, nos creo que estamos dando os pasos que debemos dar legalmente, aconsellados por los técnicos, obviamente. E, bueno, ahora creo que nada máis, non sei se igual despois se hai unha segunda rolda, pois se me acorda algo máis, perfecto, pero de momento nada máis. Gracias. Queren unha segunda quenda, un Ribeiro en común. Ben, grazas. Tiña pensado xa intervir e fun apuntando un pouco cousas de todos os grupos, pero bueno, sobre todo me interesaba saber cal era a opinión do goberno, non? Que debería ter argumentos moi de peso para defender 1 millón de euros de investimento na infraestructura que sea. E con todos os respetos, evidentemente, os argumentos que deu o goberno son, bueno, colledos con pinzas. Non ilusionan nin o máis festeiro da festa. Permítaseme a expresión. E non me extraña. Primeiro, se empeza o goberno queixándose dos prazos das administracións cando recentemente, porque fai 2 anos, para min é recente, para un neno que acaba de nacer igual non, pero para min é recente. E fai 2 anos, todos e todas, creo, recordamos ao Partido Popular, a este mismo Partido Popular que agora está gobernando, cando estaba na oposición, saindo e poñendo o grito no ceo, exixindo informes sectoriais, chamando a consellerías para exixir informes sectoriais, as súas consellerías, claro, evidentemente. E todos sabemos as artimañas que se empregaban, non? Evidentemente, polo menos o noso grupo non o vai a facer, pero cando menos estamos obrigados a enunciar que nos resulta irónico as voltas que dá a vida, e a coherencia que pouco dura. En todo caso, creo que de verdade que o propio goberno e a propia portavoz do goberno diga que lle parece unha barbaridade 1 millón de euros, eso xa eu creo que resolve calquer cuestión e deixa a luz blanco sobre negro cal é a opinión verdadeira desta obra, non a opinión do goberno, sino a realidade. É unha barbaridade, é injustificable e é unha mala acción ou non é unha acción boa de goberno desde o punto de vista obxectivo, eu creo, non? Con esta afirmación. Eu creo que está calquera que se dedica a facer análisis o ve. Pero eu, antes de continuar, me gustaría, para que constara en acta polo señor secretario, que Ribeiro en Común pregunta ao señor alcalde ou a alguén do goberno, vaya, se existe informe sectorial da Confederación Hidrográfica sobre esta obra. Non, me gustaría saberlo, porque senón digo unha cousa a outra, para min é fundamental. Que non... Existe ou non existe? Sí ou non? Sí, claro, teño que existe explicar. Un informe sectorial? No, espere que lle explico. No. Ben, me remito ao informe de secretaría. Fai falta un informe sectorial. O di o informe de secretaría. Non, a min o que diga este técnico, o respeto, por suposto, o respeto. Pero o importante é o que di o informe de secretaría e a lei de solo de Galicia. Vale? Entón, en consecuencia a iso, ten que haber un informe sectorial. O día, ademais, se existe, perfecto. Despois o vai explicar e en función diso nos decidiremos o voto. Non é por abrir debates bilaterais, non se confunda. En todo caso, creo que é bo, seguramente os demais grupos tamén lles interese
creo eu. Desde logo creo que é fundamental incluso para poñer o voto e que recolla en acto o secretario polo que poida pasar no futuro. Ahora ben, advirte o secretario o informe de secretaría mencionando a Lei do Solo de Galicia. No caso das obras públicas municipais, dita previsión é correlativa á acreditación de cumprimento da legislación sectorial. Polo tanto, unha obra municipal require de dispoñer das autorizacións e informes sectoriais para proceder á aprobación do proxecto. O di claramente. Isto non é interpretable. Entón, se hai, eu evidentemente mas terei. Se non hai, votarei en contra. É que o teño que facer. E eu aviso os demais. Isto é unha cuestión demasiado seria. Entonces, isto é así de fácil. Pero que hai outra cousa moi irónica, porque ás veces o humor e a ironía é o refuxio, é o último refuxio, e a min, francamente, é un refuxio no que cada vez estou máis cómodo. É que o propio proxecto chamase Proxecto Básico de Execución de Ampliación. O de proxecto. É dicir, entón, evidentemente, pode ser unha cuestión nominal, alcalde, eu non digo o contrario, pero é bastante torpe que o definiu así, eso é así, é bastante torpe, máis alá de outras cousas, entonces, se unha ampliación está contradicindo todo o argumentario que o propio técnico expresa e que vostedes están a decir. Vostedes dirán, no, es que non cambia a estrutura e non é estrutural. Bueno, evidentemente, eso tamén é interpretable. Pero para min o máis fundamental é que é unha inversión fundamental e que ten que vir a pleno xustamente a causa desa inversión fundamental. Acabo ahora, creo que estou dicindo en un tono respetuoso e estou defendendo os argumentos do noso grupo. Evidentemente, o que non pode pretender o Partido Popular é que diga o que les queren que diga. Porque as democracias son así. Eu tamén, moitas veces, non estou de acordo co que vostedes din e espero o meu turno de réplica para decilo. E acabo, como decía. O fundamental, non quero xa falar de prazos, porque ainda me estou acordando dos prazos do punto de atención infantil que veu a sustituir a Galiña Azul, que primeiro iba a ser no primeiro trimestre, despois iba a ser en xaneiro, despois iba a ser no segundo trimestre e evidentemente xa sabemos como vai. Pero que o argumento central para decir que o PP vai a facer esta obra que dixo a portavoz do goberno sea que se elixiu esta obra en función das bases e da puntuación que había, bueno, eu creo que ese argumento nos valía aos que estábamos antes, que non tiñamos ninguna, de alguna maneira, a administración que nos dera un convenio bilateral e nos teñamos que suxetar a concursos ou a subvencións de competencia, de concurrencia competitiva. Pero ao Partido Popular, que dixo, como dixen antes, como quen di onte, fai 2 anos, que prometeu tantas cousas, que dixo que iba a abordar tanto, que iba a arreglar todo, que os demais non fixemos nada e que eles iban a casi poñer as rúas de ouro, e ora, francamente, están falando como si na Xunta e na Deputación non estuera o seu partido gobernando. Quero dicir, eu ese argumento me sona, porque ese argumento que dixo o goberno do PP hoxe é o mesmo que usábamos o PSOE e Reunión Común no anterior goberno, porque nos tiñamos que ceñir a certas cousas e só podíamos optar a concorrencia competitiva. Falaremos despois dos parques cubertos infantís. Efectivamente, se solicitaron, tamén o solicitou o PP, por certo, pero que o PP en campaña prometeu todo, prometeu que iba a resolver todo, prometeu que iba a abordar os problemas reais que existen e somos conscientes, e sin embargo agora está falando como un grupo máis que non ten ao seu partido na Deputación nin na Xunta. Entonces, a min, francamente, me parece preocupante. Me parece que se lle enganou á xente, iso teño clarísimo, non se está sendo coherente co que se dixo en campaña, en absoluto. É dicir, se prometeron cousas, evidentemente hai que ser,
non hai que tampouco ser exixente cos gobernos cando están empezando, pero que xa levan 2 anos, señores e señoras, xa levan 2 anos, e están empezando a falar como un partido de esquerdas que está gobernando na Xunta e na Diputación o Partido Popular. E vostedes, insisto, é que é o seu partido. Deberían traer aquí máis investimentos. Despois supoño que ao longo deste mes, do vindeiro mes, aparecerán máis promesas. Supoño que sí, pero polo de agora, isto é o que hai. E para min é decepcionante. Entón, se hai informe sectorial, o noso grupo absterase, e se non o hai, nos teremos que votar en contra, nada máis. Moitas grazas, que anda para o BNG. Gracias. Eu simplemente para complementar un poquinho o que dixo Maite antes, pola nosa parte nos parece evidentemente unha obra moi cara, nos parece que sería moito mellor invertilos en outras cousas e en particular nun sistema de agua que sea que vamos a falar despois na próxima moción, o sea que non me vou estender sobre isto. Nos gustaría saber cal é a resposta á pregunta de Brais, de existe ou non existe. Non hai moitas máis posibilidades que decir si existe ou non existe, e salientar unha última cousa que aunque se reconoce que non fai falta permisos adicionales, xa que a obra é solamente para unha modificación e non vai haber unha ampliación a pesar do seu título, se recomenda que se poñan unha serie de medidas para reducir a vulnerabilidade. E a mí me gustaría saber, xo preguntei en comisión, xo volvo a preguntar agora, se é que tendes pensado facer algo para seguir esa recomendación que ven recollida no informe do secretario. Nada máis, moitas gracias. Moitas grazas, que anda para o Grupo Socialista. Bueno, hai unha cuestión que, bueno, que para defender a veces algo non fai falta faltarlle o respeto aos demais. E digo por qué, Mariluz. O que non se pode decir é parece que están desexando, eso yo dixo, supoño que todos os grupos, parece que están desexando que non se faga esta obra. Non, nós dixemos aquí claramente o que pensábamos. E se a vostedes non lle gusta, pois, como dice outro, botanlle azúcar. Vale, pero decir despois, por exemplo, cousas como é que se dilataban os plazos moito da Confederación e todo eso. Eso sabemos todos. Tamén se dilatan, se o dixeches, Marilu, non poñas cara de extrañada, hombre. Tamén se dilatan os de patrimonio, e non vexo tanto énfasis cando falamos de patrimonio, verdad? O que pasa que ao mellor últimamente no Concello nos pasamos a patrimonio por el forro. E teño exemplos, así, a patadas, das obras públicas que se fan no Concello, e das que non son públicas. Só hai que darse unha volta. Outro día Brais pediu as licencias de obras e igual nos sorprendemos. Xa o teño avisado tamén. Entonces, oye, se poñemos énfasis nunha cousa, non poñamos na outra. Ou é en función de quen está. Eu vou dicir o mesmo da Confederación. Este é o PSOE gobernando, que está o PP. Si é lenta, é lenta. Pero tamén vou dicir o mesmo. Se está o PSOE, que está o PP. Se hai que cumplir unha serie de obligas, ou vou dicir igual que o PSOE que ou vou dicir que o PP. O que non podo dicir é cando está el PSOE intento enmarañar ou intento darle la vuelta e despois se non sale, xo dixen desde un principio con esta obra, é culpa de la administración que non llegan los permisos. Que esa é a outra xogada, que aquí algúns xa non nacemos onte nesto, entón xa nos conocemos isto, vamos, máis que a matraca. Entonces, nós non dixemos que non se fixera, nós non dixemos nada deso. Vostedes mesmos, mira, Mariluz, calquera que escoita a túa intervención, escoita a miña, dice, home, se a do PP coincide ca do PSOE, se as dudas que está poñendo en riba da mesa do PSOE aínda fai peor a do PP, se está dicindo que a obra é unha barbaridade. Eu non dixen que fora unha barbaridade, eu dixen que era excesivo. Mira a diferencia de cuidar as palabras en política.
Eu dixen que era excesiva, desde o noso punto de vista, pero non dixen que fora unha barbaridade. Eso dices ti, e o dice o teu grupo, e cando decides vos, que non vamos a pensar nós, que somos a oposición, e vemos que 1 millón de euros é unha barbaridade. Mira, para que te fagas unha idea, Mariluz, yo alcalde, sobre todo, que é o que manexou isto, eu xa digo que aos concelleiros moitas veces nin o de deportes lle podo botar a culpa, porque sei perfectamente o que pensa desa obra. Ainda que non o diga, levante o xamán para aprobala. Sei o que pensa, sei que é unha barbaridade, sabe que é unha barbaridade, que é outra barbaridade que se vai facer ali. Entonces, mira, home non, é igual, Javi, deixémolo así. Entonces, si tamén era unha barbaridade os jardinillos por 48.000 euros, e ti, si, claro, no, é que vou a dicilo, home, supoño que teño dereito a dicir as cousas que vostedes decíades. Xa, bueno, pois, oiches, Xa está, Javi, xa está. Eu dixen o que penso, e creo que teño dereito a dicilo. Home, se non podemos falar de un proxecto de tal envergadura o tempo que sea necesario, pois apagámonos, porque, entre outras cousas, vostedes chegan aquí e despachan os plenos en 2 minutos, non falan de nada, entonces non sei para que vimos aquí. Hai que decirle aos ciudadanos, decimos, eu lle digo que cobramos por vir aquí, cobramos 100 euros, se hai que falar, se fala, como se hai que falar hasta as 12 da noite. Eu estaba aí aguantando-vos a vos hasta as 12 da noite, cando era alcalde, e non se daba máis porque non daba máis o tempo, e cobraba menos. Claro, é que xa está ben de certas cousas, hombre. Entonces, eu, como dicía hoxe un ministro, aquí se ven en son de paz, pero a veces cando se ollen tonterías, e nós argumentamos, non dixemos nada máis, nin dixemos nada mal. Ora, decir, non, desexades que isto non sei que, desexades que tal. Eu que vou a desexar, Mariluz, se só teño dito outras veces, se eu son seguramente o maior usuario que ten ese pabellón desde fai moitos anos. Eu uso todos os días. Eu son unha persona que levo ali 30 anos indo ali. E son unha persona que, xunto co concelleiro que naquele momento había aquí de deportes, impulsou a sala que había ali. Por certo, cunha miseria de cartos, a que hai hoxe. Entonces, non se pode decir 48.000 euros, sí, Javi, mira ti, o que... No, home, pero estou che explicando, home, 48.000 euros valeu o que hai hoxe ali. Mira ti a diferencia. Sí, vale, pois, oiches, non pasou... Non, hace 20 non. Entonces, centrando as cousas, siguen sendo moitos cartos para o que é esa obra. E, polo tanto, aparte diso, o que dixo Brais, hai permisos por escrito ou non. Vostede ahora explicará, eu xa sei o que vai explicar, ou mo imagino, pero hai permisos por escrito non, porque neso se alude. E para nós eso tamén é importante. E despois, fixademos hasta que punto isto é así, que algúns, que tampouco somos idiotas, aí no seu momento se valorou facer unha piscina pequena, un vaso pequeno, que lle chaman, ahora non recordo o nombre, pero é un pouco dedicado a xente máis maior, aos meniños e tal. Bueno, entonces, se plantexou esa idea, e a propia Confederación e todo o que se lle fixo unha consulta e os técnicos aquí plantexaron o seguinte, que é o que alude ese técnico, se vos fixades no propio informe, que é, fai moita mención, que é curioso, por iso eu entendo que o que dixo Brais da ampliación é unha torpeza, pero dixo a modo irónico, non o tomedes ao pé da letra, pero digo, fai moita alusión a que se fixo unha inversión na parte de arriba, fai pouca, non sei que, tal e cual, e nos trae aí unha planimetría da parte de arriba, porque hai unha cousa, claro, é que a parte de arriba non ten os mesmos condicionantes que a parte de baixo, ainda sendo a mesma edificación. Isto digo porque a nós o que nos decían naquele momento é que na parte de baixo non se podía facer ese vaso,
pero se elevábamos cunhos pilotes e o poñíamos á altura do que é a pista, se podría facer. Entonces, isto é así, pero é así para todos. É o que nós estábamos dicindo. As autorizacións serán para todos, e non serán para uns dunha maneira e outros de outra, non? Entonces, nos sorprende, a min, de verdad, me sorprendeu a intervención, porque eu esperaba outra cousa, esperaba unha defensa máis a ultranza e máis efectiva da propia inversión en si mesma. E outra cousa, Mariluz, se é un convenio ad hoc, como foi, que sale cunha línea daquela maneira que lle corresponde a case todos os concellos do PP, por moita non é o que dicía Brais, non é algo que ven cunhos condicionantes, e polo tanto é distinto. Entonces, despois claro que podes ter unha prioridade ou outra, pero mira, para rematar, para que se vexa, mira, 1,5 millón de euros é pouco costou cambiar as luces de todo o concello. O fixo este goberno. Vale, entonces, sí, xa sei que fixeche vos, se cho iba a decir agora, xa sei que fixeche vos o proxecto, e iba a decilo, non te preocupes. E con fondos do Estado, tamén eso tamén o tens que decir, vale, ben, e adxudicados a todos os concellos de España que o pediron, non como o Partido Popular na Xunta que os concede só aos seus. Entonces, se é unha gran diferencia. Entonces, eu digo, 1,5 millón de euros para todo o concello, cambiar esas infraestructuras, toda a equipación, todo o demais, e despois facer un plantexamento de que houbera unha nova, que houbera unhas melloras, como un paseo no río, como puxemos, todo iluminado, que oiches, Mariluz, non te podes imaginar, pero hai informes técnicos, o que costou tamén ter informes técnicos desa situación. Ou te crees que chegamos aquí e lle demos a un botón e nos deixaron poñer o alumeado no paseo porque sí? Por que te crees que o alumeado de Francelos é solar e non leva cableado? Por algo. Entón, se todos cumplimos as normas, as temos que cumplir. Entonces, esas son as dudas que tal. Eu en ningún momento me plantexei xa, nin por asomo, digo porque foi o que levei naquel momento, nin por asomo facelo o tramo da barca para ali, porque non se podía facer desa maneira, había que facelo de outra. Entonces, decir que non hai aumento de volumen cando se van a tirar, eu, como non o vin, non podo dicilo ao 100%, pero se van a tirar paredes sí ou sí, me imagino. Se van a facer cousas que teñen que ver con reestructuracións da propia edificación. Por lo tanto, eu non sei se chamarlle volumen, aumento de volumen ou que sea, pero desde logo unha que o dice o propio informe, leédeo, porque, de verdad, leédeo, porque eu cando leín me quedei sorprendido. Dice que se pode entender, falo de memoria, pero seguramente hasta casi é literal, que se pode entender que esa edificación que ten máis de 30 anos, que esas obras que se van a cometer, se pode entender que son de mantenimiento, conservación e ornato, o dice o propio técnico. E iso, en si mesmo, facendo unha obra onde se van a levantar tabiques, onde se van a tal, é unha barbaridade. Desde o meu punto de vista, eu non son técnico, pero é unha barbaridade. Entonces, sexamos serios, porque non sei, eu dígovolo, lédeo, que non o lera, lédeo, porque presenta dúbidas máis que razonables. Vale, entonces, non nos viñemos aquí a enturbiar nada, nin tal. Nos, co que nos pasache ver vos, lemos o que se puxo. E o que se puxo é eso. E logo vou acabar cunha cuestión que nunca dixen hasta ahora, pero tamén hai que presumir de outras cousas. Mirade, cando se baixou ese pabellón ten 1000 usuarios, xa os tuvo no seu momento. Houve unha época que por outras razóns baixou moito. Esas razóns, entre elas, foi un erro do goberno que había no seu momento, do que eu formaba parte, que foi quitar a licitación, saliu unha empresa, non vou decir o nombre porque tampouco merece a pena porque se comportaron ben, hai que decilo, nese sentido,
Saliu o concurso e ganou unha empresa que non tiña nin pajolera idea de deporte, porque non se dedicaban a eso. E nós nos demos conta, eu sendo alcalde, nos demos conta que a ferramenta para cambiar eso, porque a xente deixara de ir masivamente, tamén é verdad que por outras cousas, por outras modas, que houve no seu momento, deixou de ir masivamente ao pabellón, e se baixou, ao mellor, non recordo, pero a 700 ou por aí. O que fixemos foi tomar medidas, e este que fala, colleu, falou ca empresa de Boas Formas e lle dixo que renunciaran ao contrato porque non sabían xestionar ese tipo de cuestións. E o fixeron. E trouxemos a empresa que houve no seu momento, que ora cambiou de nombre ou o que sexa, pero que mellorou moito o servicio. Por iso quero dicir que aquí erros cometemos todos, e non pasa nada por correxilo. Por iso estou dicindo, entón, presumir de que tal, non é só cuestión de infraestructuras, a veces é cuestión de dar un bo servicio, como pode pasar no ambulatorio, nada máis. Pero non vos tomedes as cousas que estamos, polo menos nós, que estamos poñendo en dúbida como algo que é para entorpecer, como nos dixeches. Non é así, porque en ningún momento é a intención. Se fose así, Mariluz, hubiéramos falado donde podemos falar. E podedes preguntar ao alcalde o primeiro, chamar a Confederación Hidrográfica e decir, a mí só me queda un paso, só teño que subir unhas escaleiras. E se algún técnico, alguén se atreve a decir que eu fun a falar deste tema en concreto con alguén, que colla e que o diga. Porque entón nos vemos noutro sitio. Así de claro digo, se eu fun falar con algún técnico para entorpecer este proxecto, o levo a xulgado. Se tedes alguén que veña e que o diga, o levo. Así que mira hasta que punto estou ca conciencia tranquila, meu grupo tamén. Pero eso non significa que non poñamos dúbidas. Moi ben, moitas grazas. Vas a intervir. Sí, entón, simplemente, porque, claro, a veces, a ver, eu... tú obviamente levas moitos anos en política e, bueno, eu entendo que intentes cando alguén dice algo, pois interpretalo a túa maneira. Entón eu simplemente vou facer dúas aclaracións moi brevemente, porque vai intervir tamén o alcalde, e para non alargar máis isto. Primeiro, cando dices de que me parece unha barbaridade 1 millón de euros, eu non sei se ti os manejas todos os días, pero que eu non, e desde logo 1 millón de euros, falar d'1 millón de euros me parece unha barbaridade, pero non significa que diga que esa obra que é unha barbaridade. É dicir, eu o que estou dicindo é que as obras ahora mismo que teñen unhos precios altísimos e que a obra costa eso. Obviamente, falar d'1 millón de euros a mí non me manejo todos os días, eu non sei, a mí parece unha gran cantidade. Outra cousa, o tema de confederación, é dicir, non tomes un ataque político porque non o era, é dicir, Confederación Hidrográfica tamén estuvo, pero dices que era ahora porque te colou o PSOE, tamén estuvo gobernada por o Partido Popular e os plazos eran os plazos. Eu sempre viña a indicar que mismo eles, Confederación Hidrográfica, mandaron estes folletiños, simplificación administrativa, é dicir, que eles viron que había obras que non necesitaban, podíanse simplificar os plazos, e por eso puxeron este trámite. É dicir, non me refería a que estuvera o Partido Socialista en Confederación e que os plazos foran interminables, non, porque antes estuvo o Partido Popular e eran iguales. É dicir, e precisamente que nos simplificaron foron agora o goberno. É dicir, non é... O meu, gracias a Dios, sei ler. Eu, gracias a Dios, sei ler. Sí. E dominio público hidráulico. Se aprendemos un pouco, claro, é que... Pero que dixen eu que non dixeches? Pero que dixen eu que dixeches? Eu non... Non, que dicir que eu... Eu creo que non lle hai que dar máis voltas. Primeiro a Lourdes, dices ti mesma que non dixeches que era unha barbaridade da obra e a Lourdes é unha cuestión de relación manejar... Por favor, non, eu estou... Eu repito que dixen que a min, que son cantidades que non manexo a diario, que falar d'1 millón de euros me parece unha cantidade considerable de cartos, pero que de alguna maneira vos quixestes decir que esa obra que era unha barbaridade, e non é ese o caso, por eso quero aclarar esa posición.
esa posición, e tampouco o dos usuarios, é dicir, eu non dixen que os leváramos nós, é dicir, eses usuarios son os que son, e tú acabas de dicir que o servicio tamén é importante, pois eches o exemplo da empresa, pois as instalacións tamén creemos que son importantes para dar un servicio de calidade, por iso que nos que esa obra nos parece axeitada, e con isto nada máis para non vai intervir o señor. Moitas gracias, Mariluz. Vamos a ver, sí, porque ao final eu, se me permitides nada para rematar e aclarar este tema, porque creo que todo é moito máis sinxelo do que estamos plantexando aquí, moitísimo máis sinxelo. En primeiro lugar, primeira cuestión, non sei que documentación se lle enviou aos grupos, evidentemente eu non envío a documentación aos grupos, non sei cal foi, pero teñen a disposición o proxecto, e un proxecto, estamos a falar dun documento de 1124 páxinas. O sea, que me digan que non é exhaustivo, vamos a ver, eu creo que é suficientemente exhaustivo, con medicións, con todo o lujo de detalles, como ten que ser un proxecto de execución, por suposto. Entón, teñen ese documento a súa disposición. Eso forma parte do seu traballo, acceder a esa documentación, pedila aos servizos municipais, non lla teñen nin que pedir, nin a entregan os políticos. Hai servizos municipais onde vostedes poden acceder directamente ao contido dese proxecto. Xa lle digo, un documento de 1124 páxinas. Ben, a partir de aí, cuestión dos permisos sectoriais, por aclarar e por centrar a cuestión. Como ben dicía Mariluz, houbo no ano 23 unha modificación do réxime de autorización da Confederación Hidrográfica que se comunicou a todas as administracións públicas, que afecta tanto a administracións públicas como a particulares, que de feito no caso de Ribadavia, afortunadamente, eu vou decir que é moi positivo ese réxime de simplificación administrativa, porque no caso de Ribadavia moitísima xente do noso concello que está en zona de flujo preferente, como é o caso do propio polideportivo, poden acollerse a este réxime de declaración responsable, que é como se chama. Este réxime de declaración responsable di que cando as actuacións de obra non implican modificación estructural, ampliación de volumen nin cambio de uso, sométense ao réxime de declaración responsable. En que consiste este réxime? Envíase o proxecto á Confederación Hidrográfica. A Confederación Hidrográfica ten 15 días para revisalo e dicir, no, este proxecto ten que ir pola vía da autorización, porque ten suficiente entidade, entendemos que hai modificacións estructurais ou que hai un cambio de uso, entonces teñen que sometelo ao réxime de autorización. Ou, se en 15 días a Confederación Hidrográfica non dice nada, enténdese que non hai que sometelo ao réxime de autorización e que, polo tanto, vai polo réxime de declaración responsable co cual se pode executar a obra. Xa digo, isto foi un cambio que eu creo que hai que alabar, é un cambio do ano 2023 e creo que hai que sinalar e poñelo en valor porque axiliza algo, axiliza o papel dunha administración que, como ben dicíamos antes e sabemos todos, pois dificultaba moitas actuacións en determinadas zonas, en zona de policía, en zona de flujo preferente, zona inundable. Hai outros cambios tamén respecto aos exemplos que se puña de cando se quixo facer outras obras en aquel entorno, e se non que me corrixo o secretario se me equivoco. Falábase da lei do suelo de Galicia. Ben, neste concello dende o ano 2020, finais do ano 20, hai un documento tamén que é un plan xeral de ordenación municipal que hasta ese momento non existía. Entón tamén o réxime de actuación era diferente para solicitar os permisos sectoriais. No momento no que tú tes, e xa digo, se me equivoco, correxirame o secretario porque evidentemente eu tampouco sei a literalidade de toda a lei, pero unha vez que existe o pexón en ese suelo, este é un suelo, estamos a falar dun suelo urbano consolidado de uso dotacional deportivo, entonces, calquera actuación que se fai dentro deste ámbito e que non modifica as características, o uso, como dice tamén a propia Confederación Hidrográfica por régimen de declaración responsable, pois, vamos máis alá, a Lei do Suelo de Galicia dice que nin tan siquiera sería necesario solicitar ningún permiso sectorial, cousa que este goberno non fixo. Nos, evidentemente, fixemos o noso traballo, Nos presentamos toda a documentación á Confederación Hidrográfica o 7 de xaneiro de 2025. Está entregado o proxecto, presentada toda a documentación, tal e como marca o réxime de declaración responsable. 15 días despois non se dixo nada, o proxecto está autorizado, porque vai polo réxime de declaración responsable. Pero que máis alá, e aquí o secretario, repito, que me corrixa se me equivoco,
Fixos un seguinte documento no cual se sinalou isto último que lles acabo de comentar, porque non se había, no primeiro documento que se lle mandou a Confederación Hidrográfica, non se había falado da cuestión do plan xeral, da lei do suelo de Galicia, de como incluso non sería nin necesario solicitar a autorización sectorial. Mandouse, non lembro a data exacta, pero foi creo que a finais de febreiro, novamente o proxecto da Confederación Hidrográfica sinalando tamén a cuestión relativa á lei do suelo de Galicia, de que non se exixe un permiso sectorial porque se trata dun suelo urbano consolidado, uso dotacional deportivo, etc. Todas estas cuestións que xa digo, remítome a que o secretario, se teñen algunha dúda, yo aclare. E cumplido ese trámite tamén, estamos a día 24 de abril e temos que entender que está autorizada a actuación. Porque é o que dice o réxime administrativo da propia Confederación Hidrográfica. Pero que máis? Evidentemente non o temos nun papel, pero nós sí que nos preocupamos tamén de chamar, porque claro, son moitos cartos e non nos queremos arriesgar a cometer un erro na tramitación e despois ter un problema coa subvención. E a nós nos confirman en Confederación Hidrográfica que o réxime é o de declaración responsable e por eso non se contestou cando nos presentamos o noso proxecto. E que taxativamente o tratarse dunha actuación que non implica ampliación, cambio estructural nin modificación de uso, se somete a este réxime. O de ampliación, que falábamos antes e xa sei que o dicían irónicamente porque vostedes entenden perfectamente que se refire que o uso deportivo si se amplía. Hai unha parte que non tiña un uso deportivo e agora se amplía todo o uso deportivo a totalidade da planta da instalación. Vale? Entón, esta é a cuestión. Nós, eu creo que, e xa con isto vou a rematar, porque ademais estou convencido, e aí eu entendo que o mellor nun momento dado, pois levados pola pasión do debate, poidamos dicir cousas que realmente non pensamos, pero eu vou dicir o que si penso e estou seguro de que as 13 personas que nos sentamos aquí queremos que este pueblo tire para diante e que as cousas salgan e que se fagan proxectos, pero eu e todos vostedes teño clarísimo, por eso sei que aquí ninguén está nin a torpedear nada, nin a poñer paus nas rodas. Evidentemente todos temos que facer o noso traballo, hai un traballo de goberno, hai un traballo de oposición, pero eu sei que no fondo todos estamos no mesmo barco. Entón, vostedes tamén teñen que entender, e sei que o saben perfectamente, que nós, cando nos metemos en unha cuestión desta envergadura, vamos con todas as cautelas que temos que ir. Non nos tiraríamos a lo loco a unha actuación destas características se non estuvésemos convencidos de que contamos con todas as autorizacións e con todos os parabéns, seguindo os procedementos que as propias administracións marcan. Xa por último, se falaba de convenio e demais, non, é que isto sí que foi unha axuda de concurrencia competitiva, é unha línea de concurrencia competitiva que de feito acaba de volver a salir a mesma liña esta semana para este ano. Nos evidentemente para este ano non vamos a pedir nada porque sai ademais na mesma, cos mesmos criterios, se priman outra vez instalacións deportivas, tal, non, claro, xa está o investimento pedido, concedido e é o que vamos a facer, pero poden ver a convocatoria e son por criterios obxectivos, hai que ter unha serie de puntuación, por eso, como explicaba Mariluz, nos optamos por facer esta obra e non outra, porque sabíamos que esta non la iban a puntuar ben, iba a encaixar e íbamos a poder recibir a financiación. Entón, dito isto, eu creo que respondo ás súas preguntas. Existe autorización para levar a cabo esta obra? Sí, seguindo o réxime da declaración responsable que a propia Confederación Hidrográfica marca, esta obra está autorizada dende finais de xaneiro, porque xa digo, entregouse o documento, proxecto e demais sometido a este réxime de declaración responsable o día 7 de xaneiro. Entón, dende aquela, está sobradamente autorizado, pero xa digo, entregouse unha segunda vez máis, fixéronse consultas telefónicas, é dicir, nós non íbamos a dar este paso se non tuvéssemos toda a seguridade. Entón, eu espero ter resolto as dúbidas e xa digo, se vostedes non tuveron, eu non sei que documento foi o que viron, probablemente sería unha memoria reducida ou un documento resumido sobre o que é o proxecto, pero non se preocupen que eu ao rematar o pleno lles envío o documento das 1124 páxinas e o teñen e o poden consultar, revisar e facer todas as preguntas ou todas as dúbidas que teñan sobre el. Pero é un documento exhaustivo, é un proxecto, pois como calquera proxecto de execución dunha obra destas características, e que eu agardo que con todas as dificultades propias que sí son consciente de que os plazos son apurados, e en eso sí que comparto o que dicía Nacho, que son os plazos apurados e vamos con
con prisa, porque a obra vai a ter que executarse con bastante celeridade. Agardemos o mellor tamén que se chegado un momento igual se poida pedir unha prórroga, que tamén a contemplaba a convocatoria, pero eso xa son cuestións que teremos que ir mirando. Pero en todo caso, xa digo, nos damos todos os pasos para que esta obra sea unha realidade e evidentemente nos a nivel administrativo, e así o refrendan os diferentes informes e os criterios técnicos, que nos nunca faríamos nada contrario a eses criterios técnicos, pois a obra pódese levar a cabo. Polo tanto, dito isto, xa remato, eu agradezolles a todos o interese pola obra e xa digo, estamos dispostos a continuar resolvendo calquera dúbida que teñan, pregúntenmo si queren a min directamente, pero se non o seu documento teño na súa disposición nos servizos municipais. Vamos pasar a votación. Votos a favor do proxecto. Votos en contra. Abstencións. Queda, polo tanto, aprobado. Moitísimas grazas. Pasamos ao seguinte punto, que é o punto quinto, aprobación se procede a autorización da compatibilidade á traballadora municipal. Señor secretario. A Comisión Especial de Contas, na súa sesión de 21 de abril de 2025, adoptou o seguinte ditame: recoñecer a doña Inés Vázquez Veica a compatibilidade co exercicio da actividade de servicios múltiples no Hotel Recanto do Avia en horario de tardes e fins de semanas, por entender que se cumplen os requisitos requeridos pola Lei 53/1984 de incompatibilidades de personal aos servicios das administracións públicas. Inscribir o acordo do Pleno polo que se recoñece a compatibilidade para desempeñar actividades privadas no registro de personal, notificar o acordo a persoa interesada. Sometida a votación a proposta, votos a prol PP, BNG, PSOE e Ribeiro en Común. Señor secretario, entendo que non hai debate neste punto, non? Pasamos a votación, votos a favor. Queda aprobado por unanimidade. Grazas. Pasamos ao punto sexto, que é inscripción no Registro Municipal de Asociacións. A Comisión Especial de Contas, en sesión de 21 de abril de 2025, adoptou o seguinte dictamen: inscribir a Asociación Cultural de Porteadores das Procesións de Ribadavia no Registro Municipal de Asociacións de Ribadavia. Sometida a proposta, obtense o seguinte resultado: votos a prol BP, resérvanse para o Pleno, PSOE, BNG e Ribeiro en Común. Gracias, señor secretario. Non sei se neste punto queren intervir algún grupo. BNG. Bueno, de feito, eu iba a decir que me pareceu moi importante, que o dixo, creo que Nacho, cando foron as comisións, de facer unha revisión de realmente as asociacións, que a nos non nos importa que se inscriban, pero moitas como yo xa nin existen. E eu sei de unha, por exemplo, que era de Ventosela. Eu digo por eso que sería bo facer unha revisión das que están actualizadas, as que non, para que non... Sí, haberá que... É certo que hai, eu tamén sei, por exemplo, de San Cristóbal, unha asociación juvenil na que estaba eu daquelas e que xa non existe a día de hoxe, e outras. Quero dicir que sí, evidentemente o censo vanse dando altas, pero non se dan baixas. En todo caso, realmente eso é simplemente telos inscritos a efecto de que consten como asociacións que teñen actividade no noso concello, para chegado un momento pois que se poida colaborar con eles cando organizan algunha actividade, co cual xa queda depurado de facto, digamos, non? Porque os que non fan actividade xa non acuden a ningunha línea de financiamento. Ben, votamos votos a favor da inscripción, que é aprobado por unanimidade. Grazas. E pasamos ao punto sétimo, moción de Ribeiro en Común para que o Concello paralice a subida da taxa da auga aprobada polo Goberno local. A Comisión Especial de Contas, en sesión de 21 de abril de 2025, adoptou o seguinte dictamen: que o Concello paralice a subida da taxa municipal de auga 2025 e aprobe unha subida proporcional, moderada e progresiva en función do servicio que o Concello presta e os investimentos que realiza na rede de auga e saneamento. Sometida a votación, obtense o seguinte resultado: votos a prol, Ribeiro en Común, PSOE e Bloque Nacionalista Galego, resérvanse para o Pleno, Partido Popular. Secretario, quenda para Ribeiro en Común. Ben, grazas. Son as 9:30, co cal intentarei ser moi rápido, pero creo que está o suficientemente claro para poder ser breve. En todo caso, é unha máis, non? Isto ven a colación do pleno do 24 de xuño do ano anterior, do 2024, no que algúns grupos advertíamos do que iba a pasar, non? Da fórmula que se elixiu e da intención real que tiña esa fórmula.
esa nova fórmula de tarifa e esa ordenanza que se aprobaba. Polo tanto, advertíamoslo en 2024 en xuño e isto é a consecuencia. Este primer trimestre de cobro, que agora é cando se enteran os veciños, ou polo menos cando ven que lles afecta real, porque cando decíamos parece que estábamos facendo a oposición e decíamos cousas inventadas, agora ven os veciños que o que decíamos algúns grupos entón era verdad. E é que había unha intención de subir a tasa. Se pode argumentar que unha tasa e unha ordenanza moi barata respecto a outros concellos, que outros concellos é máis cara, e infinidade de cuestións. Ou incluso se pode decir, evidentemente, ninguén o vai a decir en pleno, porque esa sería o colmo, primeiro nos reiríamos e despois, evidentemente, o desmentiríamos, que é que esta tasa súbese porque o anterior goberno deixou a Aqualia en el poder e la culpa é da Aqualia e del anterior goberno. Bueno, obviamente, nin é culpa da Aqualia, nin é culpa do anterior goberno, aínda menos, por suposto. Consecuencia, como dixen, dunha modificación na ordenanza que o actual goberno fixo en xuño. E o honesto por parte de calquer goberno sería decilo e argumentar a favor desa modificación e desa ampliación. Se dixo que iba a ser máis xusto naquela, recordo perfectamente o debate, creo que todos e todas tamén, por parte do alcalde. Señor alcalde, vostede dixo que esta modificación da ordenanza da auga que vostede aquí trouxo iba a ser máis xusto para a xente porque iba a ser contabilizar o consumo e se iba a cobrar a quen máis consumía e menos a quen apenas consumía. A realidade non é esa. A realidade é que subiu exponencialmente a todo o mundo. Consumirá moita ou pouca. E se pode decir que no, lo que pasa que lo ahorran en el alcantarillado que antes se cobraba por separado. A realidade non é esa. Entonces, eu creo, de verdade, creo que se hai que subir, que se suba. Pero debería haber dos condicionantes obrigatorios desde o punto de vista de Ribeirón Común. Primeiro, que a subida sea moderada, que sea progresiva e, sobre todo, que sea de transición. Porque, senón, estamos vendo que quizás sería máis progresiva a anterior fórmula, que sería por valor do catastro, pero bueno, eso vostedes o quixeron cambiar e evidentemente temos esta cuestión. Pero o elemento fundamental para o noso grupo, ademais de que sea moderada e progresiva, é unha segunda, que é que repercuta no beneficio e no investimento e na mellora da rede. E eu creo que se isto fora así, creo que moitos veciños e veciñas, aínda que lle fastide pagar, o poderían entender. Pero a realidade non é esa, non? Entonces, eu creo que as cousas hai que facelas de outra maneira. O Ribeirón Común o único que pretendemos con esta moción é traela aquí para que vostedes collan a luva, o guante dos veciños que están reclamando isto. Non o pide Ribeirón Común, o piden os veciños. E eu creo que vostedes son conscientes. Si supoño que a Aqualia falou con vostedes, lles dixo a cantidade, a enormidade de veciños e veciñas que foron ali a reclamar e algúns viñeron aquí e van a seguir vindo. Entonces, creo que vostedes son conscientes de que este tasazo, esta subida exagerada e repentina, creo que lle molesta aos veciños. Vostedes sábeno. Entón, eu creo que se podría facer as cousas de outra maneira, de maneira máis moderada e progresiva. E isto é o que vimos a pedir. Nos podemos entender que se vaya subindo as tasas e pedimos esas dúas cousas, que se faga de maneira moderada e progresiva e, evidentemente, que sirva para mellora do servicio e da rede, que é o que creo que debería facer o goberno. Sin máis, moitas gracias. Moitas grazas. Quen dá para o BNG? Gracias. Nos temos... que iba a decir? Na seguinte é unha moción tamén a propósito da agua, é un tema que nos interesa, creo que a todos, non só a Ribeirón Común e o BNG, penso que os outros grupos municipales tamén lle interesa ou lle debería interesar. Estamos de acordo
en que calquer subida ten que reverter evidentemente en mellorar a situación da rede de aguas municipal que temos en este momento, porque se non se entende. O sea, primeiramente a subida é moi alta, en eso estamos de acordo, pero que suba o que cada familia ten que pagar por un acceso a agua potable é razonable sempre que se manteña esa rede e que esa rede sirva para que efectivamente as familias teñan agua potable na casa e a agua que sale que sea tratada e que non vaya sin pasar por a depuradora ao río. E esa é a cuestión que eu non estou vendo, é que parece que non hai ningún plan de mirar esta rede como está, mirar cales son as necesidades tendo en conta a población de Ribadavia e tendo en conta o cambio climático que se nos ven encima, tendo en conta as numerosísimas averías que temos día sí e día tamén, e ter un plan global de decir, bueno, que é o que vamos a facer, porque esta subida é difícil saber para onde van a ir esos fondos, esos extra fondos, esa subida tan enorme que se lle está impoñendo aos cidadáns. Entonces, si revirte a mellorar o servicio municipal de agua, poderías entender. Si vamos a seguir como business as usual, o sea, todo sigue igual, a Aqualia aí está, un día aquí, outro día ali, outro ali, e o único que fan é subir o recibo da agua, é totalmente inaceptable por o noso punto de vista. Gracias. Moitas grazas. Quenda para o Grupo Socialista. Bueno, como isto xa está debatido, non tería sentido que nós non votáramos a favor. Quero decir, como nos pareceu injusto no seu momento, pois vamos a apoiar o mesmo, aínda entendendo que non ten carácter, non vai a ter ningún carácter executivo, porque ao final está aprobado e o goberno non vai a dar volta atrás neste caso. Se xa foi capaz de asumir esa cuestión, pois me parece ben, é unha cuestión do goberno. O que si é certo, e non é por reabrir debates ni moito menos, nós antes íbamos a explicar o sentido do voto. Non estuvemos na anterior punto máis importante por unha cuestión, porque as dudas as seguimos tendo, pero vostedes se comprometeu aquí cunha palabra que despois, evidentemente, se non é así, pois a nosa abstención é por a cuestión da obra en si mesma, para que non se diga que non queríamos a obra. Pero tamén é verdad que se nos volve a facer un engaño, porque ahora sí que vamos a revisar esa documentación presentada na Confederación. Eu digo, sin ánimo de reabrir debates, porque o que viña a decir é que máis ou menos tiña permiso por silencio administrativo. Eso en si mesmo era unha contradición, porque fíxese vostede, xa digo, sin ánimo de reabrir debate, pero por algo boa isto, decir que unha comunicación previa e despois, polo contrario, decirnos a nós que é un documento de 1100 e pico páxinas, ou é A ou é B. Quero decir, ou é unha obra moi importante que non fai falta comunicación previa e fai falta outra cousa se é tan grande, ou se non se pode decir o contrario. Eu creo que é de sentido común, calquera o entende. Pero o que vou con isto é, mira, a subida, digo porque o que se está explicando aos veciños, se está botando a culpa ao canon da auga, se está botando a culpa, como dice Brais, a empresa. Non serei eu quen non defendera a xestión por parte dunha empresa, neste caso da Aqualia, non serei eu, e polo tanto non me vou a contradecir. E sigo defendendo a xestión dunha maneira
que ten que dar unha empresa ao mellor con capacidade de facelo, porque a xestión da auga é moi complicada. Ahora ben, tamén o dixen e o manteño, e o dixen en comisións e o teño dito outras veces. Neste momento eu pensaba, por eso tamén o preguntei en comisións, que ao mellor o Concello había chegado a certos acordos con Aqualia con respecto a cuestións que nos reclaman, que son totalmente deshonestas, inxustas, por non utilizar outras palabras, para defender o Concello. E, polo tanto, a empresa non pode ser beneficiaria por unha decisión política, porque ao final, con todas esas cuestións que se están dicindo aos veciños, detrás é unha cuestión política, de haber decidido facer unha cousa ou non decidirlo. Entón, cando o alcalde dixo naquel debate que iba a ser beneficioso, porque se quitaba o tramo mínimo, non é beneficioso. Non é. A todas luces está vendo nos recibos. Porque a xente, ainda encima, se lle está engañando dunha maneira porque está dicindo, non, es que consumirás mucho. Entonces, como consumer mucho, eso se dice, a mí me dicen os veciños. Claro, porque, cal é o problema, alcalde? Que a un lle ven 80 euros e outro lle ven 60. Entonces, claro, é moi fácil decir, non, es que tú consumes mucho. Pero a mí xa me ten dito xente, home, pero se eu son eu solo na casa, e me ducho eu solo, e son eu solo, e outra persona, yo que ten 4, que é o meu veciño na casa, paga menos que a min. Por qué? Porque o alcantarillado, que é unha cuestión que se meteu no propio recibo, facer esa fórmula é injusta. Tamén é injusta. É injusta porque vai por o catastro, vai por os metros que ten cada vivienda e todo isto. E se lle quitas o tramo mínimo, consultadeo, e xa veredes, porque eu isto consultei, que non son ningún estudioso da materia, ao final é perxudicial para os veciños. Para que nos fegamos unha idea, unha media que vai haber que ao mellor vos nin siquera tampouco sabíades e non votarades as contas, unha media de subida cada trimestre. Cada familia vai ter unha media mínima, non estou falando, uns poden ter máis, outros menos, dunhos 30 euros. 30 euros por 4 trimestres é o que é. O sea, menos do que habíamos dito nós no debate. Por lo tanto, esta é a realidade da cuestión. Entonces, eu, se fora a oposición que, como se apuntaba antes, só vimos aquí a destruir e non sei que, encantados que subades. Ojalá subades máis todo. Porque tamén é verdad que tuvechedes o apoio popular. É popular, non de popular, sino da xente. E como dice algún, a veces, pois, oye, hai que tamén asumir o que faz. Entonces podríamos estar encantados. Pero é que se dá a casualidade que pagan tamén xustos por pecadores. Porque hai xente que entre esos 130 euros dos que estou falando, máis o lixo, máis non che digo nada, que eso será para abordar outro, os sablazos que se están pegando no tema de asistencia a domicilio, que hai familias que non nos poden afrontar, pois, home, é que o dixemos nun principio, é que hai familias que mellor se van a enfrentar a 300, 400 euros máis ao ano de tasas do Concello, o que teña, evidentemente, familiares na casa, que teñan ese problema. Eu creo que non é de recibo esa subida nun ano solo. Si vostedes dicen que hai tantos cartos, que hai tantas inversións e tal, non sei, pero da auga, xa digo, non vai a ter ninguna repercusión, pero tamén hai que poñer negro sobre o blanco, porque o que se está dicindo ali, non sei cantos veñen aquí non estou, pero os que van ali, que van a maioría, non se está informando. Ben, é máis, no propio escrito, que supoño que lle dixéchedes que enviaran, o escrito é unha coña, porque hai que facer non sei, os que estamos aquí desde fai tempo temos que, para entendelo, cuidadito, entonces non é xusto, sinceramente non é xusto esa subida, pero bueno, nós vamos votar a favor e nada máis, porque xa digo, xa está debatido cando foi. Moi ben, moitas grazas, Grupo Popular. Sí, gracias.
pasouse como a ti, foiseme... Perdón, no que foiseme o tema da tasa. Sí, a ver, obviamente a ninguén lle gusta subir as tasas aos veciños e en este caso pois non o vamos a ocultar. É unha subida, aínda que como apuntou Nacho, parte dela corresponde ao alcantarillado, que era unha tasa que se pagaba anual e agora vaise pasar dividida nos recibos da auga. Pero claro, obviamente facía anos que non se actualizaba, fai anos que non se actualiza esa e outras, e obviamente si queremos facer melloras e si queremos dar un mellor servicio de abastecemento de auga, pois esta é unha das medidas, dos pasos que temos que seguir. Entón, obviamente, nos imos a votar en contra da moción, nada máis. Moitas grazas. Quenda, non sei se queren unha segunda quenda ou xa quenda de peche para Ribeiro Común. Ben, grazas. Eu pensaba, iluso de min quizáis, que o alcalde será aludido e o ser o responsable artífice desta subida iba, igual que no anterior punto, intervir, pero vese que neste punto evidentemente o señor alcalde non pode lucirse, polo tanto lle deixa esa tarefa a outra persoa, porque se o fixo en algo importante como é un pabillón, os sótanos dun pabillón en concreto, mais o debería ter feito neste punto, que lle afectan a bastantes máis veciños e que deixa bastante máis vulnerable a moitos fogares vulnerables. Vai na propio argumento da moción. Aquí se suba a tasa do lixo. A excusa é, non, es que la gestiona la Diputación. No. A tasa é municipal e a sube o Concello. Poden facer, tirando de argumentario pepero do Partido Popular a nivel estatal, que sube por culpa de Europa ou por culpa de Pedro Sánchez, que le sube la tasa a los pobres gallegos. No. A tasa sube en todo caso porque a Xunta, que leva toda a vida xestionada polo PP, a excepción de pequenas períodos históricos, non cumpriu os mínimos requisitos de reciclaxe. Pero aí xa non vamos a entrar. Digo porque todo ten argumento e as súas verdades a medias sempre son mentiras dobres que teñen, por certo, as patas moi curtas. Pero claro, para eso hai que ter xente nos bares e en todos lados para decir esas mentiras e reproducilas eternamente. E está sucedendo o mesmo con isto. Vostede, alcalde, estará na ata e estará grabado, dixo que esta reforma que vostede trouxo a este pleno, que vostede trouxo por iniciativa súa a este pleno, iba a ser mellor para os cidadáns. E ora vemos 400 personas índose a queixar a Aqualia, mas as que se queixan na rúa, que polo que sea non queren ir ali a protestar, ni menos aquí o Concello, pero están molestos e vostede o sabe, por eso non intervén nesta quenda. Ben, pero que vostedes tamén subiron un servicio tan básico como é o servicio de axuda no fogar ou como é fogar na casa. Que están subindo todo. Me dicía unha veciña, nas obras e na mellora do pobo non notei que estuvera o PP. Eso sí, na suba de todas as tasas e de todos os impostos xa notei que estaba o PP. Ahora xa sei que está gobernando o PP. Me dixo unha veciña, desde logo non estou inventando. E teñen razón. E esta é unha constante histórica. Cada vez que ven o PP, aquí empezas a subir todo. E volvo a decir un pouco o argumento que o noso grupo utilizou no anterior punto, que se valera para mellorar o servicio, se todas estas subidas valeran para mellorar o servicio, nós estamos a favor de que se pague unha parte que sea de maneira progresiva, os que máis teñen paguen máis para que haxa un ben común e haxa uns servicios básicos que, neste caso, moi importantes. Claro que estamos a favor. Pero que vai a suceder con esta subida? Vaise mellorar acaso a rede? Non. Eu o digo categóricamente, non se vai a mellorar nin a rede nin un servicio tan elemental. Con esta subida, pode ser que Aguas de Galicia veña mañán e
veña a saldar a súa débeda histórica cos veciños e as veciñas de Ribadavia. Pode ser. Entón, aí ao mellor se mellora a rede, si saldan esa débeda histórica, que, como vostedes ven, puseron ese escrito demagóxico, afirmado por Aqualia, e o digo así, demagóxico, populista. Sí, no, es que tamén se dá para el canon. ¿Y el canon? ¿Qué canon? El canon que nos roba todos los años y todos los meses que pagamos a nosa cuota Aguas de Galicia, que non invierte nin un solo euro en Ribadavia. Efectivamente. Entonces, de que estamos a falar? Estamos a falar que vostedes sabían perfectamente, preguntaba o portavoz do PSOE, igual non sabían o que iba a pasar con esta subida. Nesto discrepamos. Claro que o sabían, efectivamente, claro que o sabían. E esta reforma tiña afán recaudatorio. E onde se vai destinar ese diñeiro? A mellora da rede de agua? Non. Sucederá o mismo co crédito que se anulou, que venceu, que se eliminou, que se saldou. Onde están eses 450.000 euros que se saldaron de aforro para este concello? Nas partidas de festas que subiran todos exponencialmente, e os salarios. E isto é así. Para eso vai a valer o sablazo que lle van meter os veciños. Básicamente. E por desgracia, de verdade, por desgracia, oxalá houbera unha rectificación do goberno, como pide Reunión Común, con esta moción. Oxalá. Pero evidentemente non é así. E a min, francamente, me dá pena, porque creo que é injusto con moitos fogares, moitos deles os máis vulnerables, que están sendo atacados en vez de favorecidos polo Partido Popular e o goberno de Ribadavia. Bueno, agradecer aos grupos que votaron a favor e, evidentemente, como xa dixen, lamentar que o Partido Popular sea tan rígido nas súas posicións e manteña esta tasa injusta ou esta subida tan grande a moitos veciños que lles costa chegar a fin de mes. Eso o poden ter claro con todas estas subidas. É un gasto bastante importante para moitos fogares. Sinto bastante. Grazas. Moi ben, moitas grazas. Antes de pasar a votación, bueno, como vostede decía que non iba a falar, pero eu creo que sabe perfectamente que o alcalde ten a potestade de pechar todos os debates, que é o que marca o regulamento. Entón vou aproveitar agora o meu turno para intervir, porque non me escondo nin deste tema nin de ningún outro, porque, mire, vostede decía antes que lle dicen os veciños pola rúa e demais, claro, e nos, os 7 concelleiros do goberno municipal, estamos todos os días nas rúas de Ribadavia e falamos cos nosos veciños e escoitamos cando nos teñen que decir cousas positivas ou darnos os parabéns por algunha cuestión, pero tamén escoitamos cando nos teñen que decir que non están de acordo con algunha decisión que tomamos ou que non lles gusta algo que estamos facendo. Eso é o traballo da política municipal e nos, dende logo, non escapamos del para nada. E como teño dito moitas veces tamén nestas sesións, a política municipal, e cando se está no goberno, e vostede sabe, ou porque tamén estivo nun goberno, implica responsabilidade. E a responsabilidade implica que hai que asumir en ocasións, tomar decisións que poden resultar impopulares, pero que creemos que son necesarias para o ben común da veciñanza. E por que digo isto? Pois porque sí que evidentemente unha cuestión fundamental que hai que facer coa recaudación desta subida é ir mellorando a rede de abastecemento e saneamento municipal. Ese é un elemento clave desta decisión. Nos entendemos, e ademais eu creo que temos o compromiso firme de que antes de que remate este mandato a rede de abastecemento e saneamento municipal este extendida a varias localidades deste concello. As localidades, como vostedes xa saben, da Grobas Chabolas, que xa está o proxecto, xa temos falado del xa en moitas ocasións, está agora eu entendo que xa na última fase a piques de poder ser asinado ese convenio, pero estamos traballando tamén para estender a Santo André a rede municipal, e temos un traballo avanzado sobre iso. Estamos levando a cabo e vanse levar a cabo melloras
unhas melloras que consisten na telesupervisión de instalacións, tanto da propia ETAP, como da depuradora, como das instalacións de bombeo, poder introducir melloras e actualizacións e nova tecnoloxía que nos permita levar un control e un mapeo constante do estado destas instalacións para intentar evitar que ocurran que teñamos problemas de sequías agravadas ou cuestións deste tipo, pois tendo un control casi milimétrico e a tempo real do estado de cada unha das instalacións da rede. Vamos a mellorar a propia rede, de feito en eso se está traballando, saben vostedes tamén que se está a traballar na mellora do bombeo da rúa Extramuros, que é o bombeo fundamental de todo o sistema de saneamento municipal, por onde pasan todas as augas residuais que van á depuradora de Francelos. É dicir, eso é a finalidade de todo isto, mellorar a rede. E eu sei, claro, teño dito moitas veces, ás veces temos que tomar decisións que ao mellor son impopulares, pero que as temos que tomar, e unha das cuestións clave dun goberno que ten que asumir e ser consecuente das consecuencias das súas decisións, para ben e para mal. Haberá cuestións que gusten, haberá cuestións que non gusten, pero nós todo o que facémolo por intentar mellorar a realidade dos nosos veciños e veciñas. Neste caso, hai que facer un esforzo maior na taxa de auga porque queremos renovar e mellorar a rede de xeito integral para chegar a máis usuarios, e no momento no que se chega a máis usuarios, pois o mellor podemos replantearnos a estructura da taxa. Pero temos que nos facemos as nosas contas, facemos o noso traballo e buscamos a maneira de conseguir que as cousas funcionen o mellor posible. E xa digo, poderemos equivocarnos, probablemente nos equivocamos, e eu xa son o primeiro que seguramente se equivoca moitísimas veces nun día, pero o que teño que facer é, cando cometo un erro, asumilo, rectificar cando entendo que hai que facelo, pero tamén cando creo que estou facendo algo ou que estamos facendo algo que pode beneficiar o conxunto da cidadanía, pois temos que intentar ser consecuentes con esa decisión. Por lo tanto, nós, como dixo Mariluz, vamos a votar en contra da moción, e o que si nos comprometemos, e temos o compromiso claro, é que nestes 2 anos que restan de mandato, dende logo a rede municipal de abastecemento e saneamento vai se ver mellorada, vai chegar a máis usuarios e vai cambiar bastante a realidade do que era esa rede municipal nos vindeiros anos. Pasamos á votación. Votos a favor da moción? No? 6 votos a favor, votos en contra, 7 votos en contra. Queda rexeitada a proposta. Pasamos ao punto 8º, que é moción de Ribeiro en Común para que o Concello realice un parque infantil cuberto no municipio de Ribadavia e lle pida a Xunta de Deputación o seu apoio. Señor secretario. A Comisión Especial de Contas, na súa sesión de 21 de abril de 2025, adoptou o seguinte ditame: que o Concello de Ribadavia realice como mínimo un parque infantil cuberto no municipio de Ribadavia e lle pida a Xunta de Deputación o seu apoio. Que o Concello de Ribadavia pide a Xunta de Deputación que apoien a realización de parques cubertos infantís no noso municipio. Sometido a votación, obtenso o seguinte resultado: votos a prol, Ribeiro en Común, Bloque Nacionalista Galego e PSOE, resérvanse para o Pleno PP. A palabra Ribeiro en Común. Ben, grazas. Bueno, a veces vale incluso as intervencións en pleno e traer mocións para que os concelleiros do PP que irán votar a favor tamén. O cal se agradece. No, fora bromas. Esta é outra mostra de que, bueno, desde o noso punto de vista, pedir un parque infantil cuberto para Ribadavia cando non o ten, cando os parques están cheos de xente, creo que é unha medida positiva, e a nós nos sorprendeu que o actual goberno, que leva 2 anos, non o volvera a solicitar, cando hubo 3 solicitudes no anterior mandato, unha para Esposende, creo recordar, do Partido Popular, no, para San Andrés, para Carballera de San Andrés. O título iba mal, poña Esposende, pero era Carballera de San Andrés. E tamén por parte do goberno de coalición de esquerdas. Eu creo que é positivo, pero de verdade o alcalde supoño que tamén volverá a intervir e volverá a decir e explicarnos como é posible
que en estes 2 anos non se xestionara algo que teñen moitos municipios, algúns deles, de verdade, algúns deles con apenas, sin apenas nenos. E o financiamento sempre está asinado pola Diputación na que vostede, señor alcalde, é vicepresidente, e pola Xunta de Galicia. Entón, eu entendo que a anterior solicitude que vostedes fixeron, que xa a fixeron en febreiro, sin deixarlle oportunidade ao goberno legítimo que sabe, vostedes xa sabían que iban a entrar, pero, bueno, podo entendelo. Podo entender que a Xunta non nos lo dera porque xa resolveu estando nós. Bueno, podo entendelo. Podo entender que as 2 veces que o solicitou o goberno de coalición de esquerdas nese mandato, a Xunta dixera tamén, no, para Ribadavia no, damos yo a Arnoia, que debe ter, a miña filla é dali, debe ter 10 nenos, como moito, pero non a Ribadavia, que ten todos os colexios da comarca e ten centos e centos de nenos. Pero nin en outono, nin en primavera, menos ainda en inverno, se chove non podes levar o neno ou a nena ao parque. Entonces, bueno, eu creo que a Xunta, insisto, igual que o dixen antes, ten unha débeda, e a Diputación unha débeda pendente con Ribadavia. Pero que sí que non creo que non entende ninguén é como é posible que o PP, quedándolle días de goberno, solicitara o parque en San Andrés, en Santo André, na Carballeira, non o solicitara ou non o pedira en estes 2 anos de goberno. É sorprendente. E creo que é injustificable na realidade. Por lo tanto, bueno, nos o traemos para que un toque de atención, e teño claro unha cousa: o pleno debe valer ou debe ser aproveitado polos grupos que non estamos no goberno para traer asuntos veciñais importantes. Antes trouxemos o da agua e ahora traemos este. Para nós é importante. E no anterior, señor alcalde, permítame que lle diga, vostede dixo, creemos que esta subida da tasa é necesaria para ir mellorando o servizo. Pero apenas dixo, de 4 que mencionou, só dixo unha cousa que realmente pode mellorar o servicio, que é o bombeo. Os outros, ningún. O obxecto é levar e estender a máis localidades a rede. Eso non mellora o servicio. En todo caso, fai non máis vulnerable. En todo caso, fai que un servicio que xa está vulnerable o estea máis. E vostede o sabe. E usou como argumento e se quedou tan cheo. ¿Es un argumento para mellorar a rede? No. Saber telesupervisión, bueno, unha gran idea da Diputación que ainda non se sabe para que vale. Para algúns municipios vale, estou de acordo. Pero para o coñecemento do estado da rede, eu xa yo digo, señor alcalde, parece mentira que vostede xa leva 4 anos interrumpidos, certamente, non ininterrumpidos, sendo alcalde. Debería coñecer cal é a situación da rede. Non lle valeu para saber, necesita de verdade un mapeo para coñecer o estado da rede de auga. Non lle valeu o exemplo da crise de 2022. Eu creo que todo o mundo en Ribadavia sabe que a rede de auga está mal. Entonces, que diga que ese é un argumento, bueno, desde logo se ve, agardo que para esta moción do parque infantil e saber e responderlle non só a Ribeirón Común, aos veciños e aos seus representantes, que aquí somos todos, nos explique como é posible, señor alcalde, que non fixera ainda a xestión de traer e de ter, en 2 anos daría tempo de sobra, se o fixera, se tuviera ese interese, de ter un parque coberto para os nenos. E máis, o decimos na moción, nos facemos suxestións, pero é que aquí estamos a falar que hai moitas ubicacións posibles. Aquí decimos un parque, pero na realidade o xusto para o tamaño de Ribadavia e a súa poboación infantil respecto a outros municipios rurais que sí o teñen estes proxectos, debería haber varios parques. E o poñemos na moción. Nos parece clamoroso que a Galiña Azul, por poñer un exemplo, bueno, podría ser unha boa ubicación. O Cra de Sampaio podría ser outra boa ubicación. O Parque de Francelos podría ser outra boa ubicación. O digo porque basta con ir alí e ver que está cheo sempre.
nos jardinillos, que tamén está cheo sempre, non podría ser ou sería complicado pola súa ubicación dentro dun entorno monumental. Pero nosotros sí. Na Veronza Nova ou na Bella, se vostedes o prefiren, tamén podría ser unha boa ubicación. Entonces, eu non vou a pedir 4 parques, pero creo que 2 como mínimo debería haber. 3, 4... Si vemos a proporción de nenos que ten Arnoia e as que ten Ribadavia, é dicir, eu non entendo como a Deputación que vostede da que vostede forma parte financia eses parques a Xunta de Galicia e a Deputación e non financia ningún en Ribadavia. É que agora é vostede o alcalde, señor alcalde. É que é vostede agora o alcalde. Entón, non, de verdade, supoño que explicará por que non pediu aínda este proxecto e a nosa moción é constructiva, evidentemente. Atraemos porque sabemos que é bo para Ribadavia. E é máis. Lle digo outra cosa que vostede sabe perfectamente. Se nestes 2 anos vostedes fan o seu traballo, como lle dixo os grupos que deberíamos facer o noso traballo, bueno, pois a algúns concelleros lle fai gracia. Bueno, pois nada, perfecto. Isto é o rigor e o decoro que hai. Estou seguro, e o señor alcalde, e vostede o sabe perfectamente, o señor Miguel tamén yo digo, o señor Miguel vostede tamén o sabe, que ninguén se vai a acordar de que se fan 2 parques cubertos infantis, ninguén se vai a acordar de que foi unha moción de Río en Común, ninguén, e lles dá igual, o importante é que se fixo, e o van a agradecer a vostedes. A pesar de todo iso, nós si queremos o mellor para Ribadavia. A pesar de todo iso, ninguén do PSOE, podendo facelo como facían vostedes, foi a Confederación a malmeter, como si foron outros a patrimonio. Que aquí, a favor de Ribadavia, levamos moitos traballando, da oposición e no goberno. Vostedes teñen que demostrar aínda. Moitas grazas, Quenda para o BNG. Bueno, pois o noso grupo está de acordo na exposición de motivos e no que se pide. Si que é verdade que, como se expuxo, hai outros concellos que sí que teñen estes parques e pensamos que son bastante útiles. Eu teño visto algún. Pides axuda á Diputación e tamén a Xunta, por suposto, para isto e para moitas máis cousas, nos fai falta. Aquí alúdese a varias posibles ubicacións. Eu penso que tamén sería importante, porque sí que é verdade que nos últimos tempos se fixeron algúns parques que están aínda en bastantes boas condicións. Entón, pois tamén sería importante o mellor contemplar a posibilidade de algún que xa está feito e está en boas condicións, simplemente tapalo por arriba, porque hai parques nos jardinillos, hai na Veronza, como acabas de mencionar, e en moitos sitios que o mellor simplemente poñéndolle algo por encima, non só para chuvia e para mal tempo, senón moitas veces xa tamén por sol, porque agora cando veñen as tardes de moito calor, home, non vas sacar os nenos ás 3 da tarde nin ás 4, pero mellor ás 7. Entonces, pois sería unha solución que o mellor sería sinxela, moi fácil de facer, e que podería solucionar o do parque cuberto, que a min me parece, xa digo, teño estado en moitos concellos que os teñen, me parece unha solución moi boa para os cativos. Despois, algunhas peticións de parque que xa se fixeron, como quedara no seu día na Franqueirán, este de Santo André, que eu sempre dixo, pelo menos o noso grupo sempre pediu que se arranxaran ou se retiraran porque están en moi mal estado, como se fixo no parque de Ventosela, que efectivamente foi unha mesma quen decía que estaban as madeiras todas vellas, que supoñan un peligro incluso para os nenos, pero que non se deixen baleiros. En Ventosela, por exemplo, se non se queren poñer para nenos porque hai poucos nenos, pois para adultos, porque se poden facer para adultos e seguramente a xente o agradece. E como está dicindo Brais, os grupos de oposición, eu creo que damos moitas ideas casi todas positivas, e cando se fan as cousas despois, bueno, o normal é que os grupos reivindiquemos o que a veces pedimos, normal, pero bueno, eu creo que no fondo é bo para Ribadavia, en xeral
xeral, e vou para Ribadavia cando traemos as mocións, porque as mocións que se traen tanto por parte de todos os grupos da oposición sempre van destinadas a beneficios da cidadanía tamén, como di o alcalde. Non creo que ningún grupo queira que a Ribadavia lle vai mal, porque non estamos aquí para eso, estamos justamente para todo o contrario. Por eso a veces escoitamos o que vostedes dicen e a veces tamén nos preguntamos cousas que non entendemos ou queremos que se fagan da mellor maneira posible. No tema da agua eu aquí non me vou referir porque temos unha moción que ven despois e a miña compañeira explicará moi ben por que pedimos esa moción para a mellora e nada, vamos a votar a favor. Eu creo que se poden facer moitas cousas sin moitos gastos aquí, grazas. Moitas grazas, quenda para o Grupo Socialista. Ben, saudarvos a todos, ainda que levamos xa unhas horas. Quero facer énfasis tamén no que dice Brais, que ninguén se vai acordar da moción que a pide Ribeiro en Común, como ninguén se vai acordar tamén dos parques que leva feito o Partido Socialista durante os anos de goberno do Partido Socialista, e un deles con moitos ataques persoais hacia o que era o alcalde, como é o Parque dos Sardinillos, que bueno, curiosamente é o máis frecuentado, o que máis afluencia ten de nenos e familias, justamente, curiosamente, familias dos que protestaban. Eso, que foron moitos parques infantís os que fixo e levou a cabo o Partido Socialista. Intentei facer un barrido por todos os que hai, eu conto entre 12, entre novos e recuperación dos que había por deterioro, incluídos os dos crash. Quixéramos tamén poder chegar a máis, como dice a moción, pero os proxectos, bueno, non foron aprobados. Esta Semana Santa comprobamos que, co mal tempo, co diluvio que caiu, pois que a dificultade de moitos pais e moitas nais de atopar parques cubertos ou zonas donde levar os seus cativos con este tempo teñen que desplazarse entendo que a cidades como Ourense, donde hai centros comerciais ou donde hai algún entretemento para os seus fillos. En toda a comarca non hai ningún cuberto. Entonces, bueno, nos consideramos importante esta moción e nada, esperemos que o teñades en conta e que se leve a cabo por necesidade. O noso voto vai ser favorable. Moitas grazas, quenda para o Grupo Popular. Sí, gracias. Perdón. Nos imos votar tamén a favor. De feito, sí que o pedimos en algunha ocasión e recordo que hasta usamos un proxecto dos que tiñades, que era o da Veronza, se non recordo mal, que presentárades por eso, que decir, pero sei que cando Francelos era outro, sí, pero creo que cando me salira así a orden así rápido non tiñamos e usamos eses e que nos los delegaron e intentamos tamén en outra ocasión e ahora últimamente xa non nos puntúan tanto, entonces sí que ahora estas últimas decidimos probar con outra cousa porque tiñamos máis posibilidades co que temos lo que intentar obviamente por outras vías, así que bueno, nos estamos totalmente a favor, parecenos unha boa idea e imos a votar a favor da moción. Nada máis, gracias. Moitas grazas, quenda de peche para Ribeiro en Común. Ben, grazas. Como dicimos nestas ocasións, o importante non é que salga aprobado, sino que se faga. En todo caso, para que se faga, o primer paso é que alguén o traiga aquí e se aprobe. Eso tamén é así. A nos danos igual como se faga, o que si nos importa que se faga. É dicir, hai moitos formatos de parques e hai algúns lle gustan máis de area, outros de caucho, outros de cemento, outros podemos aproveitar, como dixo Maite, me parece ben, e así ter máis parques cubertos e hai outras modalidades que se poden facer novo. Por exemplo, nos poñémoslo de exemplo, o Colexio Vello da Alameda ten ali unha pista xa de cemento que podería valer tamén para parque da guardería, da Galiña Azul, que non ten unha zona de esparcimento, pero non é o mesmo, e que polas tardes evidentemente podría ser utilizado por calquer neno. Bueno, son exemplos. Tamén mencionábamos no CRA de San Pallo, mencionábamos Francelos, mencionábamos a Veronza. Danos igual. Ahora, é certo,
na nosa intervención inicial falábamos que había unha débeda pendente. De verdade, aí, desde o noso punto de vista. Porque tampouco é unha gran infraestructura, nin é algo que digas, jová, é unha inversión millonaria en Ribadavia. É algo simple. É algo simple. E que o anterior goberno de coalición tuvo que solicitar en concorrencia competitiva e, insisto, moitas veces tes que elixir, che gustaría pedir 50 cousas, pero só podes elixir unha, e ainda encima ben denegada. Nos non teñamos naquel momento capacidade para facer convenios bilaterais coa Xunta e coa Deputación, ou esas modificacións ultramillonarias e sistemáticas que a Diputación fai cada trimestre prácticamente para dar a dedo a moitos concellos diñeiro. Pero moitos veciños que votaron nas pasadas eleccións pensaban que este goberno sí. E ora a portavoz do goberno me ven a decir de a ver se miramos concurrencia competitiva. Home, pero para eso xa estábamos nós. Vostedes dixeron que iban facer outras cousas, iba a entrar aquí unha inversión millonaria. Entonces, de verdade, o señor alcalde aínda non pode xustificar porque en estes 2 anos, se tanto lle importa este parque, este tipo de parque ou este tipo de instalacións, ou este tipo de servicio aos nenos e nenas e aos seus pais e nais, aínda non foi posible facelo nunha desas modificacións millonarias que fai o seu presidente na Diputación. Non o vai a decir, nin vai a pedir a intervención porque non hai explicación posible. Señor alcalde, agora tamén ten o turno de peche de réplica. O digo porque antes, despois do meu turno, eu xa o sei que ten o turno de peche de réplica. Pode aproveitalo e nos di, porque nestes 2 anos que hubo modificacións millonarias na Diputación, non veu diñeiro para financiar isto. O pode decir se quere, e se non, pois o pleno non se acaba agora. En todo caso, bueno, volvo a decir, está moi ben, agradezo, e o digo con toda honestidade, perdón, que se vote a favor, pero como dixen ao principio da miña intervención final, o máis importante non é que se aprobe, o máis importante é que se faga. E agardemos, e nos dá exactamente igual, se é cun convenio bilateral desas modificacións millonarias que fai a Diputación, coloquialmente dito a dedo, ou a través de concorrencia competitiva, como tiñamos que os grupos de esquerda cando gobernábamos solicitar as cousas porque a Xunta nos quería castigar. A Xunta cuxo diñeiro é de todos, non é do Partido Popular, nin é de Alfonso Rueda, nin é tampouco era de Touriño nin de Anxo Quintana. Entonces, bueno, isto xa, desde o noso punto de vista, non hai xustificación. En todo caso, o importante é que, como digo, se faga. E cando se faga, a xente non se acordará de quen foi a moción, nin falta que fai, pero nós si o diremos, e diremos tamén que é unha boa noticia para Ribadavia e que é unha boa xestión. E nós, cando as cousas nos gustan, tamén o decimos, e o temos dito, e vostedes o saben. Grazas. Moi ben, moitas grazas. Pasamos a votación. Votos a favor. Queda aprobada por unanimidade. Pasamos ao seguinte punto, que é o 9º, moción do BNG pola mellora da rede municipal de augas. Señor secretario. A Comisión Especial de Contas, en sesión de 21 de abril de 2025, adoptou o seguinte dictamen: demandar a elaboración e ejecución dun plan de extensión e renovación da rede municipal de augas do Concello de Ribadavia, exixir a Xunta de Galicia a súa contribución a través da entidade de Augas de Galicia no financiamento necesario para completar dito plan. Sometido a votación, obtense o seguinte resultado: votos a prol, Ribeiro en Común, Bloque Nacionalista Galego e PSOE, resérvanse para o pleno Partido Popular. Grazas, señor secretario. Quenda para o BNG. Gracias. Ben, lévase falado moito do tema da agua, vamos a seguir con isto. O BNG presenta unha moción para unha mellora da rede municipal de augas. Nos nosos motivos, que penso que non hai ninguén aquí que non sepa cales son os motivos. Temos un sistema de captación, de suministro e de depuración que moi antigos,
que teñen moitos fallos, que teñen moitas averías, que hai enormes pérdidas de agua potable, que hai aguas residuais que van directamente ao río moi a menudo. Creemos que necesitamos efectivamente un plan global para mellorar a rede municipal de augas, e isto sería non solamente en mellorar as instalacións e os equipamentos que haxa, pero tamén e sobre todo chegar aos sitios onde ainda non chega. Parece increíble, a mí me costa creerlo, estamos no ano 2025 e aí está a Groba sin ser parte da rede esa, sin que sean parte dun sistema de abastecemento de agua municipal. Alegroume moito o que dixeches aquí o señor alcalde estuvo explicando na final da moción anterior, porque aí entendín que realmente esta subida do precio da agua vai a reverter en que vamos a mellorar o bombeo, mellorar a rede en xeral, mellorar as depuradoras, chegar a máis usuarios, chegar efectivamente a Groba, a Sanín e o mellor a Santo André tamén. O sea que a min isto é música para que escoito, iso me parece estupendamente. Queremos facer fincapé en que o Augas de Galicia ten que ser parte deste proxecto, porque non é un concello como Ribadavia coas finanzas que ten hoxendía Ribadavia o que pode acometer este gran proxecto de realmente ter un sistema de aguas municipal competente e que funcione para os tempos que se nos veñen. Recordar que con pouquiño de sequía que tuvemos xa foi a catástrofe total no concello, e para moitos veciños realmente lle supuso uns inconvenientes enormes. Temos que pensar que este tipo de eventos van a multiplicarse, vai a haber cada vez máis e cada vez peores e máis graves segundo todos os estudios, e é por o cual pedimos que se elabore e execute un plan de extensión e renovación da rede municipal de augas do concello, e demandar que a Xunta de Galicia, que tamén é responsable de suministro e abastecemento de auga, que contribuyan que a través da Augas de Galicia no financiamento necesario para completar o dito plan. Gracias. Moitas grazas. Quenda para Ribeiro en Común. Ben, grazas. O noso grupo está ao 100% de acordo con esta moción do bloque. Creo que é positivo traela as veces que fagan falta, cantas máis veces se traían mellor, porque hai que petar nesta porta de maneira insistente. Oxalá todos os grupos o fagan, e creo que os acordos que propón son máis que xustos, e o decimos moitas veces todos os grupos, non? E que hai unha débeda histórica de Augas de Galicia co investimento da rede de Ribadavia. Hai que solo ver as redes da Conselleira de Infraestructuras e Medio Ambiente que leva que a Conselleira de Augas de Galicia, para ver que semanalmente sae facendo esa foto con algún alcalde de Galicia e anunciando investimentos importantes na súa rede. Evidentemente é incomprensible, sendo injusto, non é lexítimo que digan non, es que antes gobernaba a esquerda en Ribadavia e polo tanto a Xunta non traía. Bueno, eso evidentemente é unha malversación de manual. Non o poden decir en público e así. Bueno, algún o decía aínda así. Pero na realidad todos e todas sabemos que o facían. Agora, é incomprensible desde a súa óptica, da deles que pensan que o poder e o diñeiro público é deles, desde a súa óptica, é que tampouco é justificable nin comprensible que estando eles ahora non hace eses investimentos, e Augas de Galicia e esa conselleira si invista e bastante en outras redes. É que é incomprensible. Entonces, como dixen antes, e moi ben repasaches ti, efectivamente, de todo o que dixo, solo unha é unha mellora. Dice que suba a tasa para ampliar a rede. Eso non é unha mellora,
dice que sube a tasa para saber e supervisar mellor cal é a situación da rede. A rede xa sabemos que está mal. Eso tampouco é unha mellora. E dice que se vai facer un bombeo. Eso sí é unha mellora. Pero é unha mellora que se vai facer cunha subvención. Co anterior goberno, por certo, de coalición, xa solicitamos e nos veu denegada. Espero que creo que vai a vir aprobado, sabeu. En todo caso, eso sí que é unha mellora da rede. Pero non se vai pagar coa tasa que se suba aos veciños. É que é unha subvención de concorrencia competitiva. Entonces, o da tasa non vai a mellorar a rede. En absoluto. Verase co tempo para que é o que vai financiar en realidade. Pero non a rede, porque a rede necesita investimentos de administracións superiores. Porque o estamos vendo sistemáticamente, os concellos de Galicia, non só Ribadavia, todos, non teñen fondos propios para facer investimentos necesarios. E máis cando levan tanto atraso de investimentos. Entonces, bueno, eu creo que esta moción é máis que xusta que salga aprobada e, por suposto, vamos a votar a favor. Grazas. Moitas grazas. Quen dá para o Grupo Socialista? É que antes, por concretar, estamos de acordo na moción, porque ademais o que pide exixir a Xunta de Galicia a súa contribución á entidade de Augas de Galicia no financiamento necesario para completar dito plan. Bueno, está ben o matiz, porque claro que hai que exixir algo que é competencia deles e que é por lei. Entonces, é unha... xa temos abordado tantas veces, a concelleira como leva pouco tempo, pero isto é unha tomadura de pelo. E máis, foi tomadura de pelo a intervención que antes fixo o alcalde. Brais dixo agora algunha cousa e voulle correxir algunha, se non estou trabucado, pero non co ánimo de correxilo, senón co ánimo de que aínda é peor o tema. O alcalde antes fixo unha defensa da subida de tasas e dixo é que é para subimos as tasas porque é para mellorar a rede de abastecemento e a rede de alcantarillado e todo o demais. Eso non é verdad, eso é mentira, porque quen ten que abordar eso é Augas de Galicia e estamos de coña, o sea, que sendo unha subida importante vostede vai abordar os grandes problemas con esa subida aos veciños. Eso non é certo. O que pasa que hai unha parte que tería que abonar o Concello igualmente a empresa por outro tipo de razóns, pero decir eso e ademais enumerounas. Dixo, é que con esas tasas, está aí nos vídeos, porque senón aquí, menos mal que ahora temos este instrumento, con estas tasas estamos facendo bombeo, e vamos a cometer o bombeo que se está cometendo en Extramuros. Mentira, é que non é unha subvención nominativa, se non me falla a memoria, Brais, é que foi con fondos propios que aprobamos no orzamento deste ano. No, que... Hombre, claro, fondos propios que se puxeron desde este Concello... Entón, pero vostedes solicitaron a... Sí, pero ya denegaron como ya denegaron tamén. Sí. Non a solicitaron? Se fai, pero se había solicitado. Vale, nos sí a solicitamos. Entonces, se fai con fondos propios do Concello que ao final non é que paga a Qualia. Si se sube a tasa e se dice, no, es que vamos a hacer lo de las chabolas, lo de Sanín e lo de tal. Me apuntaba aquí meu compañeiro historiador que desde o ano 1927 xa había un proxecto para eso, a ver si desta vai. Porque todas as veces que foi na ditadura, foi tal, bueno, non digo que foran os mesmos, pero xa sabemos que menos que a nós, máis que a nós se parecen os que estaban naquela época. Entonces, eu o que quero dicir é, non o digo por algo, digo porque o seu fundador estaba naquele goberno, sempre teño o argumentario, o digo por algo. En todo caso,
Dixo tamén, e que o teño aquí, vamos a financiar con esa subida o de Santo André e demais. Bueno, primeiro, deso non hai proxecto, non hai tal, xa teño dito outras veces o que me parece esa cuestión, e o máis pernicioso de todo. Se ora se fai, miren vostedes o que decía Brais. Home, ahora resulta que nos van vender como que a inversión que se chega a facer, que algunha sí que lle vendrá a Brais, evidentemente, o da Groba e Sanín e demais, despois de movela na Confederación, na Diputación e non sei onde, mal será. Pero resulta que ese canon de Galicia, de Augas de Galicia, que é o que sirve para financiar eso, levan sin facer inversións máis de casi 15 anos ou máis. Entonces, que non pagou? Os veciños ao longo dos anos e que non tuvo que asumir? Os outros gobernos que estaban aquí, porque tampouco era fácil. Dice vostede que era responsabilidade. Home, cando se empezou a poñer o canon, nin lle conto a vostede o lío que tiñamos os demais. E claro, eso sí que non era responsabilidade de haberlo aprobado nas ordenanzas. Entonces, non é certo, non me diga vostede a min que vamos a subir as tasas ou que lle subimos as tasas aos veciños para hacer unha renovación. O que sí a min me faltaría nesta moción, por añadir algo, é con respecto a esa falta de verdad que fixo vostede ao intervir no tema das tasas, é ao millor si se plantexa un tema de tasas, ou por eso digo que a veces pois había que plantexarlle ao millor algunhas mellores a empresa que se tiñan que haber quedado plasmadas, eso sí, e eso ao millor sí que o votamos en falta neste documento, porque senón o demais é facer algo sin ningunha contraprestación. E por certo, hai unha cousa que non estou de acordo, sobre todo porque sufrimos. É verdade, ten razón, que os tempos van encamiñados a que cada día haxa menos auga, que aínda que algúns se neguen e algúns que gobernan con eles pois o neguen, eso é unha evidencia, pero ahora como xa nin a Agenda 2030 tampouco lles vale, pois entón xa non sei onde vamos a acabar. Pero a peor sequía que sufrimos en 50 anos che digo que padecemos nós, a sufrimos e supemos o que é. Entonces é moi complicada de xestionar e aínda tendo unha empresa que se dedica a eso é complicado. Por lo tanto, cando antes falábamos, por iso concordamos na moción, cando antes falábamos de prioridades, os veciños pagan sempre, pagan os impostos, pero logo as prioridades as marcan os gobernos. E eu non oín a este goberno falar, non oín, dunha nova captación. En ningún momento volvín a oír falar da nova captación. E quero recordar, e con isto remato, que claro, si a excusa é, como tenemos 10 años, creo que era 10 anos que pode ser renovable, a que temos aí de forma provisional, sabemos que tenemos el tema solventado. Claro, si esa excusa é moi mala, porque calquer día, os tempos pasan rapidamente, pasarán os anos, pasarán os proxectos, e volveremos a estar co mesmo problema, sin ter unha captación como Dios manda. E iso para nós é a prioridade. E iso é o que ten que abordar a Augas de Galicia. Non o van a abordar os veciños con as tasas, alcalde. E iso é unha realidade. E para min é máis importante que a nada. É máis, e vostede seguramente o sabe mellor que a min, é tan importante abordar esa captación e abordar o que temos na Franqueirán, porque pasa unha cousa. Estamos dicindo, e o decimos todos, ollo, porque a necesidade agudiza, pero estamos mentindo aos veciños, porque o que temos hoxe, a captación que temos hoxe, se temos problemas que non vamos a ter se abordamos a casa polo tellado, porque se empezamos a incrementar na Groba, como ten que ser, en Sanín
E despois en Santo André de máis, como se está falando aquí, e non ao revés, a captación non dá abasto. É unha cuestión de sentido común. E iso dixemos cando falábamos da nova captación. A parte da sequía puntual é fundamental por eso, porque medrou a xente que necesita auga, se se queren facer novas instalacións. E iso non o escoito falar aquí. E antes, era algo que o falábamos aquí sistemáticamente, alcalde. Cando tuvemos a sequía, ben que se aproveitou eso. Eu oín aquí cada barbaridade, que si se podía, non só de vostede, si se podía retomar isto, si se podía hacer lo otro, si se podía hacer el milagro de los panes y los peces. No, pero a realidade é que hai que facer unha nova captación e hai que plantexar eso. Esa é a prioridade deste Concello. Para min, que abordei no 2015 porque o vin e pedimos o primeiro estudio serio, é a máxima prioridade do Concello. Así de claro digo. Entonces, bueno, claro que concordamos na moción porque é que vai por ese camiño isto. Moitas grazas. Quenda para o Grupo Popular. Gracias. Nos imos a votar a favor, pasando moi por encima, é dicir, estamos falando da mellora da rede de saneamento, como ben apuntou o alcalde no anterior punto onde que se falou deso, falamos de que están proxectadas varias melloras e a nosa intención é seguir mellorando máis, polo tanto non podemos facer outra cousa que votar a favor. Nada máis, gracias. Moitas grazas. Quenda de peche para o Benega. Ben, pois eu agradecer a todos os grupos que teñen pensado votar a favor. Quizás tamén añadir que se falou de que estamos a piques de ser asinado a extensión da Groba e as Chabolas, non sei se entendín correctamente. Vale. E que tamén sería, a parte deso, é a extensión a San Andrés. Son dúas cousas distintas, verdad? Moi ben. Ben, pois eu sin máis agradecer a intención e sobre todo, como dixo Brais anteriormente, o importante é que se faga, non é que se vote aquí, pero empezamos por isto, porque son cousas, o tema da agua que vai a ser cada vez máis importante nas nosas vidas. Non nos damos conta porque en Galicia temos moitísima agua e estamos acostumbrados a tela a todas horas e a todas partes, e non nos damos conta do que se nos ven encima e que temos que facer un esforzo prioritario para guardala, para non amalgastar como estamos facendo agora, para cuidala e evidentemente para devolvela ao río en condicións ben depurada. E todas estas cousas van a cadar cada vez máis importancia. Non é só para agora que falamos de agora e dentro de 20 anos ainda máis importante. Entonces, nada máis, moitas gracias. Moitas grazas. Pasamos a votación. Votos a favor. Queda aprobada por unanimidade. Pasamos ao punto 10, que é moción do BNG a prol da homenaxe a Luís Braje polo Concello e o traslado das súas cinzas a Ribadavia. A Comisión de Cultura, Educación e Deporte en sesión de 21 de abril de 2025 adoptou o seguinte islam: levar a cabo o traslado a Ribadavia os restos mortais de Luís Braje, que o Concello de Ribadavia homenaxea a figura de Luís Braje Villar, xornadas de difusión, placa conmemorativa, divulgación da súa obra legada. Sometida a votación, obtense o seguinte resultado: votos a prol, Ribeiro en Común, Bloque e PSOE, resérvanse para o Pleno, Partido Popular. Moitas grazas, señor secretario. Quenda para o BNG. Vamos co última moción. Unha moción que xa mencionamos aquí, que xa foi aprobada por unanimidade pola Corporación Municipal, creo que, poñémoslo aí en xuño de 2020, pero que todavía non se cumpriu, como decimos, presentouse, aprobouse, pero hai moitas cousas que non se cumpriron desta moción. Pedimos aquí que o Concello de Ribadavia homenaxe a figura de Luís Braje, como se pedía naquela ocasión, con xornadas de difusión, placa conmemorativa e divulgación, e facémolo tamén pedindo o traslado das súas cinzas ao cemiterio de Ribadavia. Creo que xa se falou coa familia, que a familia que estaría de acordo. Sí que é verdade que agora creo que no Museo Etnolóxico se vai facer tamén algún acto para conocer un pouco máis a súa
convocatoria, o importante que foi na nosa extensa vida cultural. Pensamos que sigue pendente ese recoñecemento que se lle debe facer. Foi na súa etapa máis destacada, foi director da Banda Lira, impulsou esa célebre, compuxo esa célebre Rapsodia. Tamén foi desgraciadamente represaliado tras o golpe de Estado de 1936 e, bueno, debido á calidade humana e a súa implicación na vida cultural, pois por eso pedimos que, en cumprimento tamén da restauración da memoria democrática, pois que se faga o cumprimento desa moción. Sabemos que tamén é moi importante contar con persoas que tamén trouxeron, por así decirlo, a súa figura novamente a relevancia, como se falou outro día xa, que foi o estudio que fixo David Ferreiro, do descubrimento que se fixo desas partituras. Tamén pensamos que é importante falar tanto coa Lira como co museo, como con Xosé Ramón Estévez, incluso, que nos poida axudar a coñecer o legado desta persona moito máis. Entonces, simplemente, eso, nada máis, agradecer aos grupos que den a súa opinión e para a miña parte nada máis. Moitas grazas. Quenda para Ribeiro en Común. Ben, grazas. Estaba ahora pensando como de rápido pasa o tempo porque parece que foi onte e xa foi en xuño do 2020, xa que, en fin, e algúns xa fixemos 10 anos e algúns, como Nacho, farían 20 ou non sei, 2003 entrache, non? Pasa o tempo voando. O digo porque os concelleros vamos pasando, pero afortunadamente a institución permanece, tamén figuras como Braje. E o dixen en comisións, non? Desas, evidentemente, o goberno actual tamén cando cesen nas súas funcións, os que tedes experiencia de goberno moito máis que a min, sabedelo ben, que sempre quedan cousas no tinteiro, non? A Ribeiro en Común, que é o autor desta moción, iniciamos a xestión cando nos tocou eses 2 anos e pouco de goberno e fixemos xestións, falamos con algún concellero que conocemos en Santiago e que ofrecemos ese contacto que seguimos tendo por se o goberno quixera retomalo, que está no cemiterio municipal de Boixaca, as cinzas ou os restos mortais de Luis Braje. Falamos coa familia que estaría favorable a ese traslado e, bueno, eu creo que sería positivo e sería positivo en todos os sentidos, non? Entonces, eu creo que está ben retomar estas cousas que quedan no tinteiro e, evidentemente, non só votar a favor, sino ofrecer a pouca axuda que poida facer Ribeiro en Común ao goberno para que así se faga. Grazas. Moitas grazas. Quenda para o Grupo Socialista. Boas noites a todos. Antes mencionou o meu compañero Ignacio Gómez o tema das chabolas, o proxecto do ano 27, unha pequena puntualización histórica, se me permiten, moi cortiña. No ano 27 sí se presentou unha idea de facer captación de aguas e levar a agua ás chabolas para esa zona por aí. Por que? Porque no ano 25 a dictadura de Primo de Rivera había aprobado a creación das confederacións hidrográficas. Non estaba prevista a do norte, que algo para miño sí, pero había esperanzas porque o ministro de Facenda era José Calvo Sotelo, había moita presión aquí en Galicia de que, bueno, botaos unha man, fai algo por Galicia, etcétera, etcétera. Había posibilidade por lei que se cumplira, dado que Ribadavia no 25 coa incorporación de San Cristóbal chegou aos 8.000 habitantes, entonces había, digamos, unha certa esperanza que co aumento da población sí se podía levar a captación de agua do Miño a esa zona, pero non se pudo porque se puso en frente a Renfe daquela, que pasaba a vía do tren ali xusto por esa zona, e non foi posible. Renfe
digamos, por consideración e compensación, propuso que a medio plazo se fixera unha estación de tren en Razamonde para dar servicio aos veciños de Ceñe e de Castrelo, que viñan coa barca a Razamonde, que non tiñan que dar ni a volta ni a Barbantes nin a Ribadavia. Echamos a incursión histórica e vamos a centrarnos no tema de Luís Brahe, que me parece perfectamente ben a vosa proposta. Me extraña un pouco que de 2020 se había xa feito esa proposta, que estamos no 2025 debatindo outra vez esta iniciativa, e esperemos que non temos que debatirla no 2030, sino máis no 2027, cando recuperaremos outra vez a Alcaldía Ribadavia, pois o faremos sin problema ningún. Centrándonos aquí, Luís Brahe, no 59, claro, exactamente. Bueno, Luís Brahe, pois mencionaxe aquí, hai que destacar unha cousa moi importante de Luís Brahe respecto aquí a súa faceta en Ribadavia, o pouco tempo que tuvo, pero foi moi instructiva, que foi, digamos, súa faceta pedagóxica. Digamos, foi un dinamizador cultural, como dixeches, un desenvolvemento cultural vía música, por dúas facetas, por a banda da Lira, que era naquela época banda municipal, era empleado público, era director, cobraba un sueldo. Entón, nesa banda de música, daba preparación á xente da vila para que se formase musicalmente e sin ningún distinción de clase. Estaba aberto a todo o mundo. Despois tiña outra faceta, que era unha academia privada que tiña aquí, que tamén daba clase de música, tamén a todo o mundo, nenos, nenas, sin distinción social. Incluso tiña tanta fama, tan boa preparación, que moitos dos alumnos que aquí se preparaban, a única escola de música autorizada naquela época era de Santiago de Compostela para estudiar música ali. Entón, había xente incluso de Vigo. Entón, había, digamos, esa faceta. Curiosamente, xa que hoxe falamos de dar a compatibilidade a unha empleada pública, a Brahe, pois, a corporación daquela, no ano 31-32, pois puso pegas, dado que era director da banda municipal da Lira, pois non lle gustou moito a corporación republicana estas actividades, estes ingresos extras, e tuvo que paralizar, digamos, súa actividade da academia privada. Digamos, xa que falamos de compatibilidades, as incompatibilidades non son de hoxe da función pública 2025, xa empezaron no ano 1930 e incluso antes. Entón, por nosa parte, vamos a apoiar esta moción. Incluso plantearía outra cuestión. Falas aquí de divulgación, das xornadas. Hai unha cousa que, sí, falamos de Luís Brahe, falamos de moitas cousas históricas, pero se ti traslada esos aos rapaces de primeiro, segundo bachillerato, cuarto deso, entón, a mellor había que facer deste Concello de Ribadavia, a mellor vía OMIX, o Museo e Banda da Lira, pois unhas xornadas a chegar a figura de Luís Brahe, para que desde a historia pequena local vayas comprendendo a época en que se formou. E chegas a Luís Brahe, a figura, hablas da República, hablas de Primo de Rivera, hablas da represión, da súa formación musical, etc., e vas collendo, digamos, a xente bustiño a historia. Digamos, unha experiencia que temos aquí, un proxecto na universidade onde eu traballo, que se está divulgando, por exemplo, en Extremadura, en Andalucía, que o están facendo bastante ben para como captar, digamos, o interese da xuventude, da mocidade, para a súa historia local. Desta local, chegar, digamos, a universal, a global. Entón, por nosa parte, non hai problema de apoiar a túa moción e vemos bastante interesante e esperemos que se cumpra este ano, senón, no 2027, lo faremos. Moitas grazas, Grupo Popular. Gracias. Sí, nos obviamente non temos ningún problema en votar en contra da homenaxe, pero sí que nos temos algunhas reservas no punto 1 do tema de levar a cabo o traslado a Ribadavia dos restos. Claro que sei se, por exemplo, pedir a familia, ou non sei se tendes algún inconvinte en retiralo e máis adiante, digamos, estudias a posibilidade, e se así, pois nós votaríamos a favor sin ningún problema do homenaxe. No, de feito, coa familia creo que xa se falou. Mariluz, xa se falou. Totalmente de acordo, creo que para Ribadavia eu creo que sería positivo que se dice. Mariluz, me permites, alcalde, para aclarar o que dice. Non, é algo sustancial. É que o dixen antes, o decía ora Maite, un dos fillos que vive en Mallorca, ou vivía naquela altura, agora non sei onde vive,
pero o contacto se dá conseguido, eu o dou conseguido. O volvedes a cotexar, eso por suposto, pero xa dixo que sería favorable. Son xestións fáciles nese sentido. Bueno, tamén tendes a posibilidade de abstervos e saldría igual a... Silencio. A ver, perdona Mariluz, é simplemente, claro, temos a posibilidade de absternos, pero nós, se nos abstemos, a moción sale aprobada, e nos gustanos que cando algo sale aprobado, facelo. Entonces, para eso se aproba. Entonces, nós o que decíamos, que o que decía Mariluz, era que se retirase este punto 1, votaríamos a favor da moción, senón, eu creo que o xeito de proceder, a ver, non somos nós para tratar nun pleno onde teñen que estar os restos mortais dunha persoa, terá que ser a súa familia quen comunique onde quere que estén eses restos mortais e despois nós tomaremos a decisión de si se colocan ou non e donde, pero creo que non é o pleno municipal quen se debe postular sobre onde están, sobre onde descansan os restos mortais dunha persoa, o meu punto de vista. Entón ese é o plantexamento que fai a miña compañera. Bueno, eu penso que a moción estaba aprobada por unanimidade sin este punto, precisamente a volvemos a traer con ese punto engadido de que se poidan traer as cinzas aquí, porque nos parece, o que acabo de dicir, parecenos importante e parecenos que simplemente por parte do Concello ou incluso toda a corporación poderíamos falar coa familia e eles, digo que estou segura e seino que non tería ningún problema. Simplemente sería facer a xestión, o sea, non sería vamos a aprobar unha moción que é imposible. Eu penso que é moi posible facela, é moi realizable e, como digo, nesta legislatura, e senón esperamos ao 27, pero hai que facela. Eu penso que hai que facela. E ese punto, penso que, falando coa xente da familia, non creo, se eles dicen non queremos o imposible, pois xa está, a nos valenos a resposta de efectivamente, se a familia se nega, pero non sabemos que a familia está de acordo, precisamente porque xa se falou coa familia. Entón, a non ser que o Concello non queira que as cinzas de Luis Braje veñan a Rivadavia, ao cementerio, eso non temos dende logo ningún inconveniente, pero repito, nós creo que a postura que é perfectamente clara. Si retiran ese punto votaremos a favor da moción, si non nos retiran votaremos en contra. Non vamos a retirar porque precisamente, acabo de dicilo, incluímos ese punto porque a moción se estaba aprobada de outra maneira, por eso incluímos, senón non tería moito sentido volver a traer a moción repetida porque sería un plagio, un calco. Introducimos ese, eu creo que se entende. Poderíase cambiar a redacción ahora in voce, se vostedes queren, para que lles valga máis, non hai problema. E que se remarque a autorización familiar ou algo así. Esas cousas. Exactamente, podese poder. En todo caso, creo que as posicións están claras e tampouco lle vamos a dar máis voltas.
que vamos, eu o que quero decir é que se hai unha moción no Concello aprobada relativo a isto, evidentemente, se fala coa familia, se lle di tal grupo e tal grupo ou a Corporación de Ribadavia aprobou esta moción, supoño que eles evidentemente serán os que teñan que facer a petición de que o seu familiar se lle dé permiso para ser trasladado aquí, porque eu como vou permitir que un familiar meu o trasladen sin o meu permiso? Eso está claro. Non, digo eu, que hasta aí chegaremos todos. Pasamos ao punto 11, que é o de mocións de urxencia. Alguna moción de urxencia? Non, grazas. E agora vamos ao punto 12, que é rogos e preguntas. En primeiro lugar ten a palabra Ribeiro en Común. Ben, o primeiro rogo, visto, non o teña apuntado, pero visto lo visto, que se suele decir, Ribeiro en Común lle pido ao goberno e en especial ao alcalde que o rodillo para cousas sustanciais está moi ben pasalo, para cousas que son fáciles de dialogar, como o que acabamos de ver, que era unha cuestión nominativa e unha cuestión procedimental. Todos sabemos como se moven estas cousas e todos sabemos que moitas veces aquí se aproban acordos que despois teñen un trámite, algúns tediosos e outros non. Confundir ou argumentar ou incluso valerse para votar en contra de cousas de trámites, que máis dá os trámites? Os acordos municipais son de vontade, nada máis. Entonces, eu o que sí pediría, e é un rogo que fago agora, é un pouco de menos arrogancia por parte do goberno e non confundir maioría absoluta con poder absoluto. Porque eu creo que é desproporcionado a reacción nun punto que eu creo que era casi de redacción, ou a intención estaba clara e tiña outra saída que mandou agora o alcalde e fixo. Desde o noso punto de vista é un rogo que lle facemos, se o queren o cumplen e se non sigan nesa estrategia da arrogancia e da falta de diálogo con grupos como esta do BNG, que veo aquí a traer algo en positivo, igual que anterior e outras tantas. Bueno, é un rogo, vostedes collen así queren e se non sigan así. Por outro lado tamén é bo, así se ven as caras e se caen as caretas. En todo caso, non só que sí vamos a facer unha serie de suxestións, rogos e peticións, xa viñemos adiantando nas redes algunhas. Agora que, bueno, agora non, xa fai tempo que chegou a primavera, o que sí que pediríamos é un pouco de flores nas maceteiras, non? Porque eu que teño pouco tempo para cuidar as miñas flores e o meu xardín, e francamente lle dan 1000 voltas as dun concello que ten recursos e personal para facer estas cousas, vale? Entonces, un pouco, porque parece que non, pero as flores, pois, lle dan outra cara ás nosas rúas, e non é só o que pidan os veciños, e que fai tempo que estamos vendo tamén algúns grupos. Entonces, creo que de verdade o concello non se vai a arruinar por poñer as flores nas maceteiras que están cheos de ervas, no mellor dos casos. Bueno, volvemos a incidir na situación do paseo, de verdade. A situación do paseo, xa sei que ahora aos fotógrafos se lles acabou o carrete e os seus hooligans que antes estaban constantemente subindo fotos e mesmo insultando a membros do anterior goberno, pois ahora se acabou o carrete e parece que os problemas non existen. Pero é que a situación do camiño, non sei se andan e pasean, supoño que sí, pero desde logo, eu creo que se non van vostedes, algúns amigos, algúns veciños e familiares, e dicen, oyes, e pensando en arranxar o camiño do río, porque de verdade que parece que o bombardearon. Volvemos a insistir no mesmo, é dicir, xa non me meto, xa preguntei nas comisións, non insisto na cuestión sobre o tráfico en Ribadavia e demais cuestións. Ahora, non me meto niso. Se queren cambiar a normativa, bueno, é legítimo, teñen o goberno e é legítimo.
Agora ben, supoño que non van a permitir estacionar dentro do casco histórico e circular dentro do casco histórico. Se é así, anúncieno. Na comisión non dixeron nada. Por lo tanto, entendo que esa parte da normativa se queda. Como esa parte da normativa se queda, o que sí, volvo a dicir, pleno tras pleno, e este tamén, señor alcalde, que vostede é o xefe da policía local e ten que controlar que non haxa na zona monumental xente que non ten nin tan siquiera dereito a acceso se veña a tomar os viños ou facer outras cuestións en coche e estacione. Eso non pode ser, porque ademais a imaxe sae peor que as macetiras sin flores, e que a imaxe que damos, de verdade, podemos falar e gastar pasta en un plan de dinamización turística, pero é que eso é unha lousa insalvable para a imaxe de Ribadavia. Por non falar que tamén os que vivimos ali, os veciños, e se vas con nenos ou vas con animais e cans e tal, é super molesto. É que de verdade. O dixo, eu creo que o dixo Nacho a primeira vez, ou o mío foi a segunda, o dixo Maite ou alguén do bloque, perdón, non me lembro, de chamar a atención das traseiras e da situación do pabillón, pero nos o volvemos a pedir. Eso leva demasiado tempo, de verdade, sendo lamentable. E o punto limpo igual. Entonces, jova, é que... Bueno, de verdade, é que é imposible non compararse co que dicía o PP na oposición, por moito menos cando estaba na oposición a outro goberno. É imposible non comparalo. Pero que agora yo pedimos polas boas e se rinde nós directamente. Se rinde nós, pero o problema é que se están rindo dos veciños, non só dos que nos representamos, sino dos que tamén lle votaron a eles. Porque eso xa vos digo que non lles gusta. Unha pregunta. Finalmente vai haber diferentes tipos de stands na Feira do Viño? Son todos iguais? Vale, perfecto. O digo porque a Asociación de Colleiteiros que se reuniu con vostede, que tivo que ir vostede a resolver o problema, e é algo que non yo reprocho, sino que lle digo que fixo ben. Esas cousas tamén en Presigueiro e en outros problemas que existen, exerce de alcalde, e cando exerce, yo hai que recoñecer. Foi unha boa rectificación. Ahora, o é certo, supoño que todos os grupos esperaremos a que pase a Feira do Viño para opinar realmente sobre todo o que foi a xestión, aquí en pleno se pode dicir, porque tampouco ten repercusión pública, pero unha xestión nefasta, señor alcalde, dun dos principais eventos que ten Ribadavia, igual que foi unha xestión nefasta co outro gran evento que ten o Concello de Ribadavia, que é a MIT. Entonces vostedes parece que se toman en serio, non se sabe o que, pero os eventos importantes non. E están xogando constantemente con lume. E moitas veces incluso teñen a sorte de que veñen vos profesionais e lle sacan as castañas do lume. Despois subirá vostede a facerse a foto, a deixarnos os demais que non estamos no goberno e estamos na oposición na lameira, e vostede facerse a foto como gran xestor. Pero a realidade é que son sempre profesionais que lle sacan as castañas do lume a problemas que crean vostedes sós, señor alcalde, no goberno, por falta de atención, por deixadez ou por arrogancia, como acabamos de ver ahora co rodillo que acaban de pasar. Pero que xa chega un momento que cansa, e están xogando con lume, e algún día, algún evento, non só vai haber 9 participantes menos como neste, e como yo reventas a todo, porque os que estamos aquí, os 13, insisto, temos moita paciencia, senón non estaríamos aquí, pero que a xente de fora non ten tanta paciencia como os concelleiros de goberno de oposición, vostede creo que xa o sabe. Entonces, están xogando demasiado con lume. Entonces, eu pido un pouco de responsabilidade, de rigor, de tratar ben os profesionais da casa, de tratar ben os eventos importantes que existen. É un rogo que lle fago. E vale para a Feira do Viño, vale para a MIT e vale para calquer outro evento. Non só vale tratar ben aos da súa pandilla, xa me entende, aos do seu rollo. Trate ben a todos, porque ao final vostede está representando o seu goberno. Xa sei que vostede, neste caso, como moito é culpable de inanición ou deixadez, non de acción. Pero é importante porque ao final quen queda mal é a institución. E podría decir exactamente o mismo
de que nas comisións pedín un listado de obras, eu xa sabía evidentemente que, bueno, pregunto, é outra pregunta, quizás cara ao secretario ou cara, porque quen tan amablemente sempre me envía documentación, non sei se me enviou eu non o vi no correo, pero se me enviou o listado de licencias de obras que solicitei nas comisións e tamén os nomes ou os escritos, o contido das queixas, fin ao cabo, dos ruídos e das queixas veciñais respecto a ruídos que ten que ver co descanso e o ocio nocturno. Non sei se... Sí, vale. Pois reitero entón o listado de licencia de obras e agradezo a dilixencia na entrega da documentación. E xa por último, o uso do campo da feira debe ser exclusivamente para autocaravanas, senón alcalde, vostedes, como acabamos de ver, teñen maioría absoluta para aprobar tamén cousas, non só para negar os grupos mocións constructivas, tamén para traer iniciativas que poucas traen. Se queren cambiar a normativa do uso do campo da feira, pois que ali aparque todo Dios, que aparquen autocaravanas, que poñan unha lavadora sin salida de aguas e que poñan un tendal e que como se queren montar ali un circo. Pero eso ten que ser legal, porque a próxima vez evidentemente se tomarán outras medidas. Cambia a normativa se quere convertir eso nun poboado ou no que sea. Porque a imaxe en Semana Santa foi lamentable. Lamentable. A imaxe que se levaron moitos autocaravanistas que deron a volta, cando poderán dicir, no, es que hubo mal tiempo. No. Outros anos hubo mal tempo. Incluso en inverno, en pontes, que de outono, por exemplo, a 12 de outubro, había mal tempo, estaba eso cheo de autocaravanas. Semana Santa non había ningunha, había 2 ou 3 nunha esquina, evidentemente, e eu vin como algunha daba a volta. Como vas a parar nese parque de autocaravanas? Pero vos viste esa imaxe, era desoladora, é dicir, esa imaxe turística, depois falamos de plans de dinamización turística. Non pode ser, de verdade, non pode ser. Eu entendo que se colabore cos que traen as atraccións, os outros gobernos tamén o facíamos, pero creo que hai que cuidar a imaxe, e hai outros sitios e hai outras formas de proceder desde o noso punto de vista. Entonces, bueno, estes son os rogos, desculpar a extensión e agardo que algún, polo menos, se teña en conta. Grazas. Vamos a ver. Bueno, vou preguntar primeiro por unha factura. Me pareceu entender que era de obras municipais en San Cristóbal por un importe de máis de 4.000 euros. Se lle pagou unha empresa, non sei que... Sí, eu parece que puña ou me confundo. En San Cristóbal por un importe de máis de 4.000 euros a unha empresa que estaba recoñecida a factura. Por iso me chamou a atención. Igual lin meu... Bueno, vale, pois volveré a consultar que igual o vin mal, vale. Tamén, creo que xa preguntei en comisións e ao final, como me liei dicindo se iba a abrir, se non iba a abrir, se facía falta ou non, como están o remate das obras, como van, e, sobre todo, como pedín o proxecto, preguntar, bueno, no proxecto está, por lo menos, unha zona como debe ser para facer como un parque, unha zona de recreo, pero xusto na parte de adiante que vai ocupar parte do aparcadoiro que agora mesmo utilizan o IES e o CEIP, non? Eso sí está contemplado no proxecto. Vale. Bueno. Vale, por eso eu preguntaba se iba a quedar así ou tal, vale. Non, eu vino no proxecto, por eso pregunto. Despois tamén vin que se lle pasan a moita xente o imposto dos vehículos que pasan de máis de 25 anos, a moitísimo, entón reclámanos de 20 ou de 25. Claro, entonces digo eu, se non se podería eso evitalo sabendo que hai matrículas que xa se sabe que pasan, ou se fai sistemáticamente para evitar despois que o reclamen e terlle que devolver os cartos. Ese, vale. Claro, porque eu digo, parece...
No, claro, pero digo, claro, ao saber que eses vehículos xa non, que se poidera facer a maneira de non enviálo, porque despois hai que lle devolver os cartos e facer a reclamación, volver. Vale, e tamén algo que me dicen que o ano pasado, ao parecer, nas catas que se fixo na Madalena, a xente como que non tiña maneira de lavar as copas ou algo para probar, porque hai moitos viños para probar, entonces se ti non tes esa maneira de ter un acceso a agua ou algo para, non sei, se podría facer, ou se había, hai unha copa para cada viño, non sei, a min unha copa para cada viño. Eu digo porque alguén me comentou e pediu eso, que claro, vale, pois mira, xa sei que para rematar, xa sei que non ven moito aquí, pero parece que está habendo problemas de novo e xa van moitas reiteradas ocasións co persoal do Consello Regulador. Non sei que me parece que houve outra vez, ustedes igual non o saben, pero do Consello Regulador, con xente que traballa no Consello Regulador e que, así o vou decirte claro, que está sendo despedida así by the face. Xa, no, pero bueno, eu creo que tamén nós como corporación, como goberno, o Consello Regulador está dentro do noso Concello. E xa sei que non son temas para tratar aquí, pero, a ver, son moitas ocasións nas que está pasando isto. Hai persoas que teñen aí potestad, entonces a mellor teñen demasiada potestad, e a mellor hai que, non sei, desde o punto que se poida tamén darlle un toque de atención, porque o que digo, veñense repetindo con moita frecuencia, xa desde hai anos, entón me parece grave isto, e por iso quero dicir aquí, pareceme grave. Ben, só teño dous rogos que se limpen as parroquias, en especial Francelos, que tivemos queixas de veciños, ou se houve dous enterros en Francelos, onte había visitas no tanatorio, houve moitas queixas da situación de estar os traballadores desbrozando ou limpando en unha zona que os chamen por teléfono e cambialos de sitio, e cando quedaba un tramo de nada para rematar donde estaban, entonces que non se cambien os traballadores de zonas, vestir un santo e desvestir outro para deixar as cousas mal, porque tivemos moitas queixas e nos comprobamos ervas que suben por os bancos, que chegan a invadir as aceras, suben por os contenedores, a imaxe deixa moito que desechar, e hai queixas en todas as parroquias. Logo pedir tamén, é un rogo, que nas publicacións que se faga da páxina oficial da Feira do Viño do Ribeiro, que se fagan en lingua galega, porque hai varias que están en castelán, entonces pediríamos que, para a xente que mira as redes, hai a aplicación que sexa, pois se che trae un traductor para calquer idioma, entonces para que se teña en conta. Nada máis. Unha pregunta e despois un rogo, para non estenderse máis. Pero é o suficientemente, creo que importante, e eu sí que vou a decir, porque decía Brais antes que son cousas que se valoran despois, pero cando as cousas se fan tan rematadamente mal, hai que dicilas antes, que non pasaría se estuvésemos outros aquí gobernando. O que pasa que outros as fixemos moi ben. Si a concelleira que sopla sempre, que está constantemente soplando toda a feira, vai por ela. A Feira do Viño é un desastre. Eu fago a primeira pregunta: cantos stands menos, stands non, adegas e colleiteiros hai menos? Hai 25, eso? Sí, 25. 9 menos. 25, non, 11 menos co ano pasado. 11 menos co ano pasado. É un 31% menos. É un 31% menos co ano pasado,
pero 11 menos co ano pasado é bastantes menos que o récord que se alcanzou de ter 40 e 41 que fixemos outros que estábamos aquí. 42, penso. E isto é simplemente por unha xestión nefasta. E vostede é o responsable, non vale outra. Por que? Stands van a ser iguales, lle preguntaba Brais. Home, como non van a ser iguales agora, se chegaría a un acordo? Si é penoso, verá, é penoso. Acaba de pasar por aí, é penoso, verá. É unha sensación, comparativamente con outros anos, tan lamentable que hai que decilo. Entón, non toquen as cousas que non saben facer. Deixen facer aos que saben. E se non saben, pois contraten a alguén. Pero non se pode volver á época de que destruyan a Feira do Viño. Porque a destruía o Partido Popular. E ademais o digo claramente, a destruíron porque non entenden cal é a filosofía da feira. Non é unha festa, alcalde, non é unha festa que hai que poñer orquestas. O digo claramente, eu sí que me atrevo a dicilo. Orquestas ao lado dun evento tan importante como isto. Eso é unha chapuza. Vale? E os que fixemos isto e o traballamos estamos indignados. Eu o digo porque o traballamos. E nos costou moito traballo. E vostedes teñen 11 menos e terán menos como sigan así. Porque outro día me decía a mí un colleiteiro que é unha vergonza o que están facendo vostedes. Evidentemente non o dicen porque non queren que lle repercuta nas súas ventas ou no seu nome. Pero é unha vergonza. É unha vergonza porque esa filosofía é a contraria que se ten que facer nunha feira. Isto non é a feira do viño de Cambados, eu digo claramente, nin é a feira do viño por poñer outros nombres. Esta é a feira máis importante que ten Galicia e incluso das máis importantes que ten España. E vostedes acaban de empezar a destrozar outra vez. Porque 11 adegueiros e colleiteiros menos é unha barbaridade. Pero para iso hai que traballar, hai que chamar, hai que dicirlle está aberto o plazo de inscripción, hai que saber o que se presenta. Hai que facer un plan de medios, hai que ir aos medios, hai que facer unha presentación noutros lugares que non fixeron. Claro, nós facíamos hasta 3 presentacións. Que pensan? Que eso non leva traballo. E ir fora, e sin cartos, por certo, sin cartos. Pero para levantar eso, había que ir a Oviedo, había que ir a Barcelona con Luisa, había que ir a outros sitios, sin un duro, pero facíamos. E iso foi o que fixo que esta feira é o que é hoxe. Despois dirán, vai a ter éxito. Claro que vai a ter éxito. Si ven bo tempo, vai haber xente. Sí, porque a xente ven a probar o viño. Pero realmente é boa imaxen ter Alameda medievaleira. É boa imaxen. Vostede como alcalde pode dicir que ten unha... Eu puden presumir de que tiña a feira máis grande na participación de stands que houbera na época da feira, pero que vostedes volveron aos tempos desde 2011. Fíxese vostede o que lle digo, porque me preocupei de coller os datos para vir aquí a dicilo. Desde 2011 non hai unha feira peor en canto a asistentes. Iso quere decir algo. Entonces, vostedes todo o que tocan o fan, pero non toquen nada. Por favor, eu pido, polo menos o que fixemos os demais, porque de verdad é unha deixade de funcións total. Total, o da Feira do Viño é escandaloso. Eu decía Brais, mire, nós que levamos o traballo, nin presentación, nin invitación aos grupos, invitáronos outro día a ir aí ao castelo. Pero de verdade, home, hai que ser un pouco serios, home, que son eventos moi importantes. É que estou indignado co da Feira do Viño porque eu sei o que traballamos, os que estábamos aquí, para que veñan agora vostedes a non traballar. É que a vagancia é extrema e teñen unha dedicación máis, teñen máis cartos, teñen máis concelleiros, teñen maioría absoluta e despois fan isto. Home, por Dios, é que de verdad me parece asombroso. E non sei que pensamos dicir antes, é a peor feira do viño en moito tempo. Desde que había as barracas que poñían aí vostedes, que fixeron esa trafallada, volve a pasar o mismo. E cuidado, o bo que teñen é os show cookings que inventamos algúns, as carpas que as empresas que trouxemos algúns que ainda as mantuveron menos mal, que é a que lles vai salvar cousas,
pero o resto é un auténtico desastre. Se non hai participantes, non hai feira. Non hai feira. Entonces, hombre, por favor, non a toquen, de verdade yo digo, para o ano que ven, este o rogo, contraten a unha persona, contraten a un profesional, a alguén que se preocupe, que se poña a traballar meses antes, e así saldrá unha cousa decente. E o que acaban de facer, pois é o que é, e os datos están aí, non os inventamos. 11 son moitos. Un día podes baixar 1, 2 ou 3. Un último dato. A señora alcaldesa que había naquele momento, na época de COVID, sin facer nin siquiera evento, houbo máis participantes que teñen os vostedes, sin haber feira presencial. Iso é un desastre. É un desastre de xestión a feira. E nadie está dicindo nada, non, porque cando se encontren dirán, non, estamos máis cómodos. E despois, xa non vou entrar noutras cousas, pero dixen o das orquestas, sí, pero é que quitar os grupos dali é outro erro. Mo decían, xente que é do seu partido, non vai a pensar que son acérrimos nosos. Estabas noutro ambiente, noutro tipo de situacións. Iso é o que é a feira. Non, creo que está proyectado para 10:30. Por certo, as orquestas aquí sempre son as mesmas. Que nos pasa aquí, como noutros concellos que están aquí próximos. Porque, non sei, vamos por ese camiño. Ese xa é outro debate. Pero creo que están proyectadas para 10:30. A mí me parece un erro manifesto que este unha orquesta tocando ás 10:30 da noite nun lugar ao lado dun evento que seguramente non pecha se fai bo tempo, porque a xente está noutro momento agradable, e xa non digamos que ao millor conseguimos que vaya xente que non queremos, que ese é o gran problema. E non yo digo como crítica xa política, yo digo como crítica de que é verdad que non se pode tocar algo que funciona ben, e o están facendo fatal. E de feito, aí teñen os números. Entonces, hombre, para outra vez, o ano que ven, mire, eu o dixen en comisións, yo repito, como levei tantos anos e axudei tanto a levala, me ofrezco a axudarlles, gratis, desde a oposición. Ofrezco meu a levala, que a última, o sabe a alcaldesa, levei eu, por outros motivos, que non tiñan nada que ver con o concello, eu solo, non hai ningún problema, a levo, pero para facer ese desastre é mellor non levala, porque de verdad é que me parece indignante. Eu cando me daban os datos hoxe quedei alucinado. Non facer a inscripción en tempo, non mandarlle os correos ás adegas, o recibiron tarde, mal e arrastro. Home, por favor, se isto é o que lle ofrecían ao povo, pois mire, quédense ca maioría absoluta, pero dende logo a min, como ciudadano, non me venden, porque se a xente pensara un pouco e vira este tipo de cousas, xa verías como, e coñecera un pouco o que fai cada un e o que fixo, xa verías como os resultados non eran os que son. O que pasa que, por desgracia, funcionan as cousas de outro xeito. Non se valora só o traballo de cada un. Nada máis. E disculpa por... Non pido nin disculpas, pero quero dicir, o tono é de indignación por o que digo, porque se fixo rematadamente mal. E me dá igual que a esa xente, porque a vai a ver. E se fai bo tempo, a vai a ver. Pero eso non significa que non este fatal plantexada. Claro, se o que ven ver a... Bueno, eu xa non sei que orquestas son as de sempre, non? Se os que veñen ver esas orquestas é o que queren, pois, oye, teñen xente, perfecto, pero esa non é a filosofía da feira. De verdad, me parece lamentable. Moi ben, moitas grazas. Non hai ningún rogo ou pregunta máis, pois esgotada a orde do día, levantamos a sesión.